Bo día a todos e todas, benvidos e benvidas a este pleno extraordinario que é a continuación do pleno do luns pasado, por non poder ser vatar. Como? Sí. Despois, ao rematar, cando demos por finalizado o orde do día que había do pasado pleno, queremos incorporar outro asunto máis para telo resolto que se o consideran vostedes, evidentemente, que son os festivos locais. Hai que trasladar a Xunta de Galicia antes do 15 de setembro e desde Secretaría consideraron oportuno incluílo neste pleno porque a verdade é que considero seguramente que haberá algún tipo de acordo. Pois ben, comezamos polo punto... Deixámoslo como primeiro. Hai que votar as urxencias, entón, ou non, neste caso non. Non, que foi como... Sí, pero bueno, non estaba neste... Bueno, pois, os puntos da orde... Digo, perdón, os días festivos considerados para o ano que ven, como en todas as demais ocasións, son o martes de Entroido e o magosto. Entón, se consideran facer algunha intervención, é certo, vostede, don Manuel primeiro. Bo día a todos e a todas. Concordamos, como xa vimos facendo todos os anos en que os festivos locais do Concello de Barbadás sexan o martes de Entroido, 9 de febreiro do 27, e o San Martiño 11 de novembro do 27, coincidindo ademais cos festivos locais que ten a capital da provincia. Quero aproveitar tamén esta intervención para indicar que os concelleiros non adscritos, Luís do Ribo e máis eu, nunha vindeira convocatoria do pleno vamos a trasladar a proposta de modificar o horario dos plenos para que non volva a acontecer o que aconteceu no pasado do día 6. Vamos a propoñer tamén, probablemente, que sexa en horario de mañán, coincidindo ca actividade administrativa e cando está aberta a Casa do Concello á cidadanía. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Don Luís, don Ramón, Bloque Nacionalista. Nada, bos días. Nos concordamos ca proposta de aprobación que se trae dos festivos locais para o ano que ven. En relación ao que digo o portavoz dos non adscritos, o BNG sempre entendeu que efectivamente os plenos deberán ser en horario de tarde porque fomentaría e posibilitaría a participación da veciñanza, pero dado que tamén a participación que hai da veciñanza, a non ser vía telemática, que podan ver o pleno, a participación física é a que é. Por lo tanto, sería unha cuestión que tamén tenderíamos a valorar no futuro, pero seguramente o encaixe desa proposta que fora en horario de mañá para acabar nun horario normal e non estar aquí a las da noite, pois seguramente o BNG vai estar tamén nesa tesitura. Gracias. O Partido Popular. Buenos días a todos y a todas. Concordamos con la propuesta lógicamente, de los festivos locales para el año que viene. Y en relación a lo que dijo el compañero de no adscritos, Manuel, pues lo que propusimos al entrar aquí en el plenario hoy era una reunión de portavoces. Fue lo que le dijimos al señor alcalde al señor Morgade, y entendemos que es mejor en una reunión de portavoces pues dejar ya claro para el mes de septiembre el horario de los plenos. Y bueno, trasladamos a la alcaldía que se haga esa reunión de portavoces. Gracias. Partido Socialista, por favor. Bos días a todas e a todos. En principio o Partido Socialista mantense en que os horarios sexan pola tarde para facilitar precisamente a participación da veciñanza, porque independentemente de que se transmitan por vía streaming, a xente polas mañás está traballando e non pode ausentarse do seu posto de traballo para ver un pleno. Evidentemente, ninguén nun posto de traballo normal pode estar facendo outra cousa que sexa o seu traballo. Entonces, nós manteremos pola tarde. Incluso, nós a salvedade de que se debería adiantar o horario, evidentemente, ás 6 da tarde, ou o que decidan os voceiros. Grazas. Moitas grazas. Pois o Goberno valorará unha xuntanza con todos vostedes cal será a decisión a tomar para someter posteriormente a este pleno, porque ao fin e ao cabo isto foi aprobado nun pleno de organización e, polo tanto, ten que ser sometido ao plenario. Moitas grazas. Votamos entón os festivos... Perdón.
Hai unha segunda intervención. Ben, bos días a todas e a todos. Como xa se falou do tema este, pois tamén nos queremos posicionar. Nós entendemos que o horario ten que seguir sendo o mesmo. A un ano escaso das eleccións, andar facendo modificacións do regulamento non ven a caso para o noso entender. Sí que concordamos ca proposta, a mellor da portavoz do Partido Socialista, en que a mellor pois adiantalo a 6 da tarde. Pero non se debería modificar, cambiar a turno de mañá agora a un ano escaso das eleccións. Esa é a nosa postura. Moitas gracias. Pois moitas grazas. Votos a favor, polo tanto... Solo es un segundo. Me estaban diciendo mis compañeros que concordamos con el Grupo Socialista, nuestra posición es por la tarde y que nosotros o 6 o 5 de la tarde, viendo lo que estuvo pasando en el último pleno, media hora por cada moción, si cada grupo trae 2, vamos a tener que irnos a las 5 de la tarde. Entonces, dejamos esa propuesta y nuestra postura que siga siendo por la tarde como hasta ahora. Gracias. Alguna intervención máis? Partido Socialista? Pois nos reunirémonos, falaremos e someteremos a consideración do pleno. Votos a favor dos festivos locais propostos? Unanimidade. Pasamos, polo tanto, a orde do día, que o primeiro punto, bueno, o segundo punto, en canto a mocións, é a moción de don Manuel Ángel Fernández e José Luis do Ribo, que se titula Moción para ampliar a implantación dos DESA nos locais e instalacións municipais. Ten a palabra o seu voceiro. Bos días a todas e a todos. Pois ben, fora do ámbito hospitalario, prodúcense en España 30.000 mortes ao ano por parada cardiorrespiratoria, o que equivale a 100 falecementos diarios e un cada 5 minutos. A supervivencia actual nese ámbito sitúase en torno ao 5 e ao 10%. Esta cifra pódese mellorar considerablemente cunha rápida actuación e cunha formación básica na poboación en reanimación cardiopulmonar, o que coñecemos como a RCP. A rapidez é crítica, xa que cada minuto que pasa sin reanimación reduce un 10% as probabilidades de supervivencia. Pola contra, con formación axeitada e coa utilización de métodos de reanimación e desfibriladores nos 5 primeiros minutos, a supervivencia pódese elevar ao 90%. A protección da saúde, como a dereito constitucional, obriga aos poderes públicos a tutelar o establecemento de medidas preventivas e a prestación de servizos necesarios para acadar a mesma. A Fundación Española do Corazón, coa axuda da FEM e a Rede Europea de Cidades Saudables, están a fomentar distintas actuacións co obxectivo de acadar que todas as persoas dispoñan dun desfibrilador en edificios e espazos públicos en perfecto estado de funcionamento, marcando como a meta a disponibilidade de desfibriladores externos nun número de 1 por cada 1000 habitantes, combinando a rúa cos espazos e instalacións de acceso público. O Concello pode contribuir a garantir a seguridade e o acceso a recursos vitais en casos de emerxencia, tomando medidas para, desde o seu ámbito competencial, poñer en marcha unha rede de desfibriladores en dependencias municipais que nos permitirá salvar vidas. No ano 2016, a Deputación Provincial de Ourense implementou un programa de cooperación para cofinanciar a adquisición de desfibriladores cos concellos que se adiron ao mesmo. Según nos consta, por aquel entón, Barbadás así o fixo. Aportar os coñecementos e as destrezas para que todos e todos poidamos realizar a primeira atención fronte a unha parada resulta primordial. Tamén por elo se abriron dende a Administración Provincial liñas destinadas á formación do manexo de equipos de desfibrilación semiautomáticos, os coñecidos como DESA, a máis recente do 3 de febreiro pasado. Do mesmo xeito, compre contar cunha sinalización óptima que permita, a primeira vista, a súa localización. Existen distintos mapas e aplicativos dirixidos que tamén facilitan esta posibilidade. O considerable abano de actividades que se realizan nas distintas parroquias, xa sexan a iniciativa das asociacións culturais e veciñais como as programadas polo Concello, atraen a bo número de persoas.
A maioría das mesmas realízanse en locais de titularidade municipal ou nos aledaños dos mesmos, polo que resulta imprescindible que este tipo de elementos formen parte do seu mobiliario e estean dispoñibles para atender os posibles casos de parada cardiorrespiratoria. Por todo elo, presentamos para a súa aprobación polo Pleno do Concello de Barbadás os seguintes acordos. Acordo número 1. Dotar aos locais sociais dos distintos povos do equipo de desfibrilación DESA, especialmente en aqueles onde se realizan maior número de actividades con afluencia de público, así como estender esta medida ao resto de instalacións municipais que carezan deles na actualidade. 2. Implementar un sistema de sinalización para facilitar a súa rápida localización, como a información web municipal ou adhesión a algún dos mapas digitais ou plataformas dispoñibles. 3. Instar a Diputación Provincial a implantar e desenvolver novamente o programa de cooperación para o cofinanciamento cos concellos na adquisición de desfibriladores. 4. Solicitar das distintas administracións as liñas de axuda que para a instalación destes dispositivos se vayan convocando. 5. Fomentar nos distintos colectivos do Concello a formación e reciclaxe no uso de técnicas básicas de reanimación e utilización dos DESAs. Aquí, neste punto, podemos incorporar, según nos pasou a emenda ao Partido Popular, persoal municipal, policía local, protección civil, clubs deportivos. Vale. Do resto xa está todo incorporado no que é a propia moción. Vale. Incorporaríamos unha engádega do persoal, engadir aí persoal municipal, policía local, protección civil e clubs deportivos. O punto número 6, trasladar á Diputación Provincial de Ourense a aprobación destes acordos. Tamén dicirlle que a emenda o punto 7 podemos aceptalo, máis que nada por complementar do Partido Popular. Non sei se yo pasaron a señora secretaria, creo que sí, ten aí. Vale, o punto 7 sí que podemos, estamos de acordo de complementalo, é un pouco un complemento. Do resto non vemos que é todo o mesmo do que está incorporado na nosa propia moción, non vemos repetir todo, non ven a conto. Entón, quedaría así. No punto 5 engádese esa ampliación do personal municipal, policía local, protección civil e clubs deportivos e engadimos o punto 7 do Partido Popular que pode ser mesmamente tamén outro punto 7 que faltaría na nosa moción. Grazas e a espera das vosas respostas. Gracias, don Luís. Ten a palabra don Ramón. 3 minutos. Moitas gracias. Concordamos ca moción, o espírito da moción, aínda que nós pensamos que este tipo de actuacións son competencia exclusiva da Xunta de Galicia, o sea, da Consellería de Sanidade, que é quen ten que financiar e dirixir estas cuestións a través das peticións que lle fagamos aos concellos, neste caso, dende Barbadás. Entón, concordamos coa idea de que os locais públicos do concello, tanto locais sociais como todos os locais do concello, propiedade do concello, pois estén dotados deste servicio de desfibriladores. Pero, bueno, sempre dicindo que ten que ser financiado íntegramente por a Consellería de Sanidade e dirixido por ela tamén para a formación das persoas. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. Bo día a todos e a todas. Desde o BNG vemos ben esta iniciativa sempre cando veña acompañada de charlas de primeiros auxilios abertas a toda a cidadanía. Utilizar un DES é relativamente doado, pero na maioría dos supostos nos que se utilice deberá ir acompañado de unhas maniobras de reanimación, e estas son as que debe de coñecer a cidadanía en xeral, xa que se coloca en locais da Asociación de Veciños, as actividades realizaránse sin que na maioría dos casos haya traballadores do Concello nas instalacións, e serán os propios veciños os que deberán afrontar esta situación. Do mesmo xeito que se fan cursos de manualidades, pintura, ximnasia nas diferentes asociacións, tamén se poderían chegar a realizar charlas de primeiros auxilios. Falamos de charlas abertas á cidadanía e non de cursos de primeiros auxilios para que sexan máis informais a hora de non ter que recibir ningunha titulación e ser máis participativos e a menos a hora de recibilos e impartilos.
Estas charlas deberían empezar nos colexios, non como algo puntual de un día durante o curso, senón que sexan algo máis continuo e consensuado coas direccións dos colexios. Un neno non vai a ter a forza suficiente para realizar un RCP, pero ver como se fai, practicalo e saber da súa utilidade fará que no día de mañá intente saber algo máis e se siga formando na materia. Por iso, desde o BNG imos a apoiar esta moción, xa que unha parada cardíaca pode ocorrer en calquer momento. E deberíamos ter no maior número de locais a instalación de desas. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira ou vocero do Partido Popular. Bos días a todas e a todos. As necesidades dun municipio evolucionan. Hoxe contamos con máis actividades nos locais sociais, máis eventos deportivos, culturais e veciñais. E, por tanto, é necesario adaptar os medios de prevención e resposta ante unha emerxencia sanitaria. Por iso, esta moción non debe quedar nunha simple declaración de intencións. Debe servir para que o Goberno municipal adquira un compromiso real. Solicitar todas as liñas de axuda que convoque a Diputación, a Xunta ou calquera outra administración. Ampliar progresivamente a rede de desfibriladores, garantir o seu correcto mantenimento e revisión periódica, mellorar a súa señalización e impulsar accións formativas dirixidas ao personal municipal, ás asociacións e á veciñanza. O Partido Popular entende que a prevención non pode depender de actuacións puntuais cada 10 anos. Debe existir unha planificación continua que permita que todos os espazos municipais con maior afluencia de persoas conten cos medios necesarios para actuar con rapidez ante unha parada cardiorrespiratoria. Porque cando falamos de saúde e de salvar vidas non hai cores políticas, hai responsabilidades e compromiso cos veciños de Barbadas. Por ese motivo, o Grupo Municipal do Partido Popular votará favorablemente esta moción, esperando que desta vez non quede só un acordo plenario, senón que se traduzca a actuacións concretas e na solicitude de todas as axudas dispoñibles para que Barbadás siga avanzando como concello máis seguro para todos. Gracias. Moitas grazas, dona Nieves. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Bo día. Os concellos non só deben prestar servicios públicos, tamén teñen a responsabilidade de impulsar políticas de prevención e promoción da saúde. Investir en prevención non é un gasto, é un investimento en seguridade, en benestar e en calidade de vida. Os datos pois son elevados. 100 persoas diarias falecen por unha parada cardiorrespiratoria. O tempo entre que pasa entre que sucede esta parada e se utilizan as manobras de reanimación conxuntamente con un DESA son esenciales para salvar a vida dunha persoa. Como ben dixeron, a utilización de un DESA é super sencillo. Xa el mesmo te vai indicando os pasos a seguir e calquera persoa que vai atendendo e que teña a mínima iniciativa e interese pode salvar a vida dunha persona. Nos queríamos facer distintas puntualizacións. Primeiro, o que presentaba o Partido Popular de elaborar un prazo máximo de 6 meses un plan municipal, parecenos exagerado 6 meses, porque para saber os desfibriladores existentes no noso concello non solamente que pertenecen a nós, sino que están situados na área do concello, simplemente con visitar o mapa desa Galicia que é aberto para todo o público, aí podrán comprobar que en Barbadas existe un desfibrilador na Asociación das Burgas, outro nun domicilio particular, outro na Escola de Música, outro en Protección Civil, outro no Colexio de Luís Vives, que aínda que non é do noso concello, si está moi preto, e outro no polideportivo. O que non aparece na Policía Local, que non sei se a día de hoxe todavía siguen existindo, ese desfibrilador no vehículo que utilizan a nosa Policía Local e que debería pois estar reflexado neste mapa. Por suposto que colocar desfibriladores neses puntos onde se hai unha maior afluencia de público é verdadeiramente importante. Parecenos tamén importante que eses desfibriladores, máis que estar no interior dunha asociación ou no interior de administracións públicas, debería estar a carón deles, pero no exterior. E por qué? Porque unha parada pode pasar ás 7 da tarde e non hai ninguén. Dentro de un local social, teríamos que ir a buscar a persoa que ten a chave, que ao mellor non está na casa, é dicir, que xa sería inútil ir a buscalo porque o tempo transcurrido sería moito e esa reanimación non sería posible. Hoxe en día xa hai lugares onde sí se colocan estes desfibriladores no exterior.
e temos o noso pobo veciño, se nos trasladamos a Portugal, os vemos na rúa, para que calquer persoa que o necesite, pois acceda a eles. Podríamos pensar, bueno, son aparatos moi costosos que os poden roubar e, bueno, vale, vamos a pensar que a educación e o respeto por as cousas alleas e as cousas de todos, pois se respetan. E se non é así, pois tamén hai dispositivos como actualmente, e estes dispositivos son que eses aparatos desas, cando os vamos a utilizar porque se necesitan, cando se accede a eles, soa unha alarma. Tamén a outra opción é utilizar o mecanismo de que soe a alarma no 112. Vale, entonces eso sería unha forma de proteger este mobiliario. En canto á formación, mire, nós no Concello de Barbadás estamos moi sensibilizados, un segundo só. Xa no 2017 se fixo por primeira vez un taller para todos os alumnado do Filomena Dato e do Colexio do Rusidoiro no Polideportivo, axudados por Protección Civil de aquí de Barbadás e por 061, porque a formación do alumnado é esencial. Sí, gracias. Acaba vostede. Don Daniel, 3 minutos. Gracias, bo día, señor alcalde, bo día, señoras e señores concelleiros e concelleiras. Ben, esta moción, como non pode ser outro xeito, pois é unha moción ben traída, unha moción ambiciosa, tamén é ambiciosa as modificacións que pretende o Partido Popular, pero vou falar ahora mesmo pois da realidade actual no Concello de Barbadás e sobre todo no que atinxe esta institución municipal. Actualmente no Concello de Barbadás, que dependan desta administración, hai 4 desfibriladores, un en Protección Civil, un MinRAI concretamente que ten 2 anos, un no Polideportivo, outro no campo de fútbol que na época estival pois se traslada á piscina e outro na escola de música. Estes dispositivos están en perfecto estado de uso e ten persoal pois formado para utilizalos. Aquí estáse falando de cousas como que calquera persoa sin formación pode seguir os pasos que lle vai contando un desa, e eu quero deixar ben claro que non se pode ser tan optimista neste sentido. É dicir, un desa, por moito que che vai dicindo os pasos que se deben dar, e eu particularmente estou formado en soporte vital básico e teño utilizado, lamentablemente, porque é unha realidade que hai paradas cardiorrespiratorias e eu atendín máis dunha con estes aparatos, hai que ter en conta unha serie de aspectos formativos que son completamente imprescindibles. Como, por exemplo, pois o simple feito de que o propio desfibrilador pode darlle unha descarga eléctrica ao que pretende manexalo. E isto é algo que non o vai contando o propio... Sí, Luís. Por favor, non interveñan mentres estou intervindo eu. Ben, en proxecto había, como decía Marga, na Policía Local non hai agora mesmo desfibrilador, non o houbo. Está en proxecto mercalo. E outro para a guardería con intensidade pediátrica. Ademais, de feito, estamos en conversacións con unha empresa para isto. Agora voulle falar dunha parte tamén, para responderlle a Ramón, que é a parte económica. Por iso a min gustaríame, para aprobar esta moción, propoñer unha emenda in voce donde vostedes queiran incluílo, que a financiación sexa 100% por parte de outras administracións. O mantemento de cada un destes aparatos aproximadamente está en 200 euros anuais. Cada vez que caduca un parche unha vez ao ano son 90 euros. E 2 xogos de parches convírtense en 180 euros por cada aparato. Mais a batería, que son aproximadamente 300 euros cada 5 anos da caducidade. E a adquisición de cada un destes aparatos ronda os 2.000 euros. O sea que non estamos falando, pois, dun precio, pois, asumible despois de toda a carga económica que ten a administración municipal. E con respecto a Andrés, que tamén me gustou algo que dixo que debía informarse a xente, non só no ámbito veciñal, sino formarse reglamentariamente durante a época escolar. E isto é unha proposta que se levou dende numerosas comunidades autónomas ao Ministerio de Educación para que se implantara na educación curricular unha asignatura de primeiros auxilios. Para que? Para que estes rapaces, cunha edad axeitada para poder asumir eses coñecementos, pois que, ao chegar á idade adulta, xa tuveran, e isto non é unha novidade que está implantado en moitos países europeos. Ten que ir rematando. Sí, pois continúa a segunda intervención. Gracias. Don Luís, por favor.
Vale, gracias. A ver se me dá tempo a todo. Ben, agrádanos ver que esta proposta foi ben acollida por todos os grupos da corporación. Queremos recordar tamén, quero recordar eu, sobre todo tamén, tendo en conta a extensa orde do día do pleno convocado para o día 6, o Goberno debería ter previsto un cambio de horario que permitise debater todos os asuntos con normalidade. A falta desa previsión obrigounos a aprazar esta iniciativa para unha nova convocatoria co conseguinte atraso e o custo económico que isto supón para os nosos veciños. Lembramos tamén que en plenos anteriores Manuel e máis eu votamos en contra da proposta do incremento de asistencias aos concelleiros e concelleiras, unha medida impulsada polo Grupo de Goberno e apoiada por 4 concelleiros do Partido Popular que finalmente foi rexeitada. Por estes motivos, queremos facer unha proposta aos 17 concelleiros da corporación. O Día Mundial da Parada Cardíaca celébrase cada 16 de outubro. Esta xornada ten como objetivo concienciar a poboación sobre a importancia de actuar con rapidez ante unha parada cardiorrespiratoria e de recoñecer as técnicas básicas de reanimación cardiopulmonar, RCP. Con motivo desta conmemoración, propoño que os 17 concelleiros e concelleiras da Corporación Municipal realicemos conxuntamente, asumindo o seu custo, a entrega do primeiro desfibrilador na proposta que traemos hoxe a pleno, por exemplo, na Escola Infantil do Concello. Este acto simbolizaría o compromiso unánime da Corporación coa creación de espazos cardioprotexidos, promovendo a prevención, a formación e a protección da veciñanza. Sería un xesto de unidade institucional e un exemplo do compromiso dos representantes públicos coa construción dun concello máis seguro, solidario e cardioprotexido. Ben, esta é unha proposta evidentemente voluntaria, pero eu considero que despois de facer este gasto por nós creo que é innecesario, teremos que dar exemplo. Vou a respostar un pouco a financiación por todos. Señor Rei, eu creo que a financiación das institucións debe ser todo financiado por todas as institucións, tanto Diputación como Xunta como Concello. Todos e todas debemos colaborar no financiamento, vale? Está falando de que precisan unhas medidas excepcionales de cursos de tal. Miren, o decreto 38/2017 do 6 de abril prevé expresamente que nunha situación de emerxencia calquera persoa pode utilizar un desfibrilador DEA ou DESA, e neste caso estamos falando de DESAs, señor Dani Rei. Os DESAs son semiautomáticos, non fan descargas sen que a propia persoa lle dé o botón antes de asegurarse que todo o redor está debidamente correcto. Por eso se utilizan DESAs e non DEAs. Como usted ben di, o DEA pode actuar e desfibrila no momento que usted pode estar en contacto co paciente ou con quen sexa. Vale? Entón, ten que ir rematando, don Luis. Nada, se podo responder yo ao PSOE, bueno, se non no minuto seguinte ou que me quede, non teño ningún problema. Responda así rápido. Estamos de acordo tamén con moitas das cousas que aportou o PSOE. En Europa sí que hai cerraduras, pechaduras con códigos no que tú chamas, por exemplo, o 061. O 061 che facilita o código para poder abrir esa porta, acceder, sacar o DESA e utilizalo. Sería unha medida tamén a utilizar. Gracias. Grazas. Don Ramón. Bueno, pois reafirmarnos un pouco no que dixemos ao principio. O señor tenente alcalde explicou a realidade. Isto está moi ben, pero explicou a realidade. O que custan esas cousas é quen ten que ocuparse diso é a Consellería de Sanidade. Galicia ten transferidas as competencias de sanidade. Por lo tanto, que se ten que ocupar diso. Utilizar un aparato así parece moi fácil, pero cando se ensina como se utiliza, todo o mundo ve moi claro. Pero o día de utilizalo, cando unha cousa non se utiliza diariamente, ningún estáse formando ou está recordando estas cousas, cando se vai a usar, non se hai xente que ao mellor está preparada e pode facelo, pero outra xente non. Vou a dicir que eu ando con moitas máquinas e teño cursos de moitas máquinas, pero unha máquina que colles cada ano levache un tempo volver a recordar todos os funcionamentos dos mandos, me entende? Non sei se me entenden. Sí.
Entonces, xa digo, ten que ser a Consellería de Sanidade que se ocupe deste, teñen que ser a Consellería de Educación a que nos colexios, desde pequenos, os rapaces se ensine isto e todos os anos se recorde que iso é o fundamental porque esa xente virá formada neses temas. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o voceiro do BNG. Sí. No. Hola, mira, solo unha cousa, non me gusta e vexo moi mal cando vos contestades uns a outros, pero voulle contestar ao señor Padrón. O que custan as cousas? Canto custa a vida dunha persona? Non botar maus a cara, é así. É así, podemos facer a demagoxia que queiramos, podemos nos insultar, podemos facer o que queiramos, pero canto custa a vida dunha persoa? Vai a ser moi cara cando nos poñamos cun familiar ao lado? Home, entrar no precio desto, pero bueno, non me gusta isto, non? Levo moi malo de insultarnos uns a outros, pero, macho, o custo dunha das cousas... sobre as charlas nos coles, en Ourense xa fai uns cuantos anos desde Cruz Vermella realizáronse charlas de primos auxilios durante trimestres completos en varios coles de Ourense. Podo vos decir que foi un éxito. O de utilizar un DESA, se non sabes, chamas ao 061, que é o primeiro que tens que facer cando ves a unha persona inconsciente no suelo, chamas ao 061, dices que tes un DESA, pos o teléfono en altavoz e calcar un botón, pon altavoz, e che vai dicir o que tes que facer. É super doado, pero tes que saber algo de como facer un masaxe cardíaco. Un neno non vai poder facer porque non ten forza, inda que se explique no cole, pero o único que estamos facendo é poñendo unha semente para que ese neno nun futuro se interese polas cousas. Vale, pero eso, son moi importantes as charlas de primeiros auxilios e non mirar o custe dos materiais. Un saúdo. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Concordo totalmente cas palabras do noso compañeiro Andrés. Unha vida non se pode poñer precio a unha vida. Non se poden chorar os cuartos en salvar vidas humanas. Estamos falando por o que nos di o señor teniente alcalde, que son alrededor de 2.000 euros. Pois habrá que instar a Diputación, a Xunta e desde o Concello buscar subvencións ou buscar a maneira de poder... sería o ideal. Eu non digo que se faga nin hoxe nin mañá, pero sí prever que en un período en un plazo, cada local de cada pueblo teña un desfibrilador nos seus locales sociales. Por o que estamos vendo aquí, por a información que nos diron, casi todas xa teñen un desfibrilador, Protección Civil, o campo de fútbol, a Escola de Música, sería tamén ideal que tuvera a Casa de Cultura, a Casa da Mocidade. Eu penso que non se poden chorar os cuartos nas vidas humanas e isto totalmente non estou de acordo co que di o compañeiro Ramón. Si estou de acordo co que di o compañeiro Andrés, unha vida non ten precio e se debería facer así. Por o que me comentaron tamén os Luís e Manuel, que aceptan esas emendas que nos puxemos, outras realmente si se parecen un pouquiño que eles xa piden, e nada, decir que vamos a votar a favor e que si se debería loitar un pouquiño para que en un período en un plazo, non todo para xa, pero si ir dotando pouco a pouco. Esos que están pedidos para a Policía Local, despois o teniente alcalde, cando teña a palabra, que me responda, prevese cando van a vir para a Policía Local e para a Guardería. Vale, pois nada máis. Moitas grazas, dona Nieves. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Sí, suscribimos totalmente palabra por palabra co dixo o compañeiro Andrés, vale? Unha vida non se pode valorar, salvar unha vida, non comparar co custe que nos pode costar un desfibrilador e ademais hai pois subvencións e hai axudas que hai que buscalas e intentar pouco a pouco e ano tras ano conseguir un maior número de desfibriladores para aquí, para o noso concello. Quería solicitarlles aos compañeiros Manuel e Luís que si teñen a ben engadir un punto a maiores
un octavo, disculpade que non o traía por escrito, que sería dar continuidade ás formacións e talleres prácticos que viñan desenvolvéndose nos colexos, tanto co alumnado como co profesorado, eso non fai falta tampouco polo, e na escola infantil coas familias e coas educadoras. O último curso de reciclase para estes puntos de desfibriladores que estaban, foron a finais do 2023, co cual tocaba a finais do 25. Gustaríanos saber se se fixo esa formación de reciclase que é necesaria e obrigatoria. No último do 2023 participaron 5 profesores da Escola de Música, 2 de protección, 2 de Policía Local, unha persoa de Casa e Cultura e 5 persoas do Polideportivo, pois para ter esa formación de reciclase. E, bueno, creo que nada máis, creo que hai que continuar con esa formación nos escolares porque, como decía Andrés, facer unha semente por a semente aí para que eses nenos que despois, ano tras ano, reciben esa formación en canto a cales son as manobras para facer esa reanimación, e pois van a chegar a casa e van a contar as súas familias, entonces son transmisores desa información. E, bueno, pois nada máis. Graciñas. Moitas grazas. Ten a palabra don Daniel Rey. Dende logo, temos un concepto diferente do que é a demagoxia e o populismo. Falar de o que coste salvar unha vida ou non, pois, por esa regra de 3, dentro do Concello tamén podemos financiar unha bomba de cobalto ou un ecógrafo para centro de saúde. Señores, vamos a facer un debate serio neste sentido e cando falamos de precio, porque é algo evidente, é optimización de recursos. E creo que cada un no seu ámbito competencial pois ten que facer o que ten que facer. Que non quere decir que non se apoyen estas medidas. Vale? Por outra parte, a población, que aquí non se dixo, é bueno decir, eu incluído, hai programas de cercanía para o uso dos desfibriladores, como Ariadna, Acude a Axuda, etc., para que a xente que estamos formados nese sentido pois podamos ser requeridos nun momento dado. Pero falemos de vidas tamén, entón, de salvar vidas, e falemos de ámbitos competenciais, porque non sei se saben que, por exemplo, o 061, aquí, nesta comarca, é un desastre. Non sei se saben que o 061, pola noite, non ten servicio de ambulancia medicalizada nin helicóptero medicalizado en toda a provincia de Ourense. Teñen que coller un soporte vital básico, coller un médico do PAC, e ir a atender unha urxencia cando non hai medios suficientes por aí adiante. Non, isto non é salvar vidas, bueno, por favor. Entón, pois, poñamos todos os puntos en riba da mesa. Poñamos todos os puntos en riba da mesa. A máis recente, quería facer unha puntualización acerca da formación da Diputación, que falan vostedes da máis recente do 3 de febreiro pasado, era unha formación non para a xente en xeral, era para a xente que traballa en emerxencias. Vale? Entón, bueno, puntualizar eso. Con respecto ás charlas de primeiros auxilios, pois, levamos moito tempo intentando, estamos ofrecendo continuamente, Esmarga o sabe, porque xa le ofrecemos no seu momento, desde que entramos neste último mandato, non sei por qué, pero nin triunfan, nin a xente ten interese, lamentablemente. Sí, é así, porque se ofreceu a todas as asociacións de veciños. Bueno, pouco máis que decir. Que nós vamos a absteñernos porque o plantexamento non é o adecuado para este Concello. Gracias. Moitas grazas. Ten vostede un minuto, don Luís. Ben, hoxe non decidimos só sobre un desfibrilador, decidimos que tipo de corporación queremos ser. Dentro duns anos, ninguén lembrará quen presentou esta proposta, nin quen goberna. O que se lembrará é que os 17 concelleiros e concelleiras fomos capaces de poñernos de acordo para protexer vidas. Os cargos son temporais, as siglas mudan, pero unha vida salvada permanece para sempre. Que este sexa o primeiro paso para facer de Barbadás, un concello verdadeiramente cardioprotexido, porque hai decisións que se aproban por maioría, pero hai outras que pasan a historia por unanimidade. Hoxe temos a oportunidade de facer historia, non a desaproveitemos. Moitas grazas. Remato dicíndolle a emenda que queren a engádega, non? De engádega do punto 8. Sí que estamos de acordo, é complementar un pouco máis
pode redactala un pouco como vostede vexa a señora secretaria, todos estemos de acordo, pero tamén quero dicir que os Sergas, a través da enfermería e medicina comunitaria, fai un traballo tamén de cursos de prevención, tanto en colexios, que sí é certo que van, eso poden decir as mestras, Don Luis, que moitas leva- veces os Sergas van. E xa está, remato. Aceptamos unha engádega de como punto 8 para complementar un pouco a moción. Moitas grazas, esperemos que poidamos, que non teñamos que usar os desfibriladores, pero que sí exista. Grazas. Gracias. Dar continuidade ás formacións e talleres prácticos que viñan desenvolvéndose nos colexios e na escola infantil. Brevemente, que quede claro que suscribimos o espírito, como dixo don Ramón, da moción. O que non estamos tan de acordo, evidentemente, é no detalle. O obxectivo de todos, evidentemente, é salvar vidas. O que si tamén fago unha reflexión. Dúas, para ser exactos. Falábase por parte de alguén, agora non recordo quen, de instalar un DESA na Casa de Cultura e outro nas oficinas municipais. Están a 200 metros, Creo que, non sei quen o dixo, están a 200 metros, creo que tamén hai que ser conscientes de como se usa eso e de como se dispón eso. E por outro lado, alguén tamén falaba de códigos para utilizar e achegarse ao uso do DESA. Quen ten o código? Vale, eu pregunto, falábase de eso. Bueno, por outro lado, que o que decía don Luis, decía falta de previsión do goberno en relación ao pasado pleno. Non hai ninguna falta de previsión por unha razón, porque, como dixen antes ao inicio, o pleno de organización foi o que decidiu sobre o horario dos plenos. Cando toque, aprobaremos a modificación e modificarase, pero no pasado pleno non era viable porque habería que ser sometido, teria que ser sometido a unha modificación do plenario. Foi nun pleno de organización, polo tanto, ten que ser modificado do mesmo xeito. Votos a favor. Abstencións. Por tanto, non hai votos en contra. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción dos concelleiros non escritos. Manuel Ángel, a ver, cal é a orden? Pode cambiar. Moción do PSDG para a apertura da Casa da Mocidade durante as fins de semana e os períodos vacaciones. Por iso, Hai o dos locais. é o dos locais. É da Casa da Mocidade. Por poder ser, Claro. Sí. Oye, teño aquí, teño cao. Vale, pois, Como é? a ver, pois, claro, non sei por que se cambia a orden. A orde do día. A ver, Mira, eu non sei por que se cambiou tamén, orde se do se ha día. dito. Punto. Vale. O 3. Moción Pasamos, polo tanto, ao terceiro punto, que é a moción do Grupo Municipal Socialista para a apertura da Casa da Mocidade durante as fins de semana e os períodos vacacionais.
Quere comenzar? Pois ten 5 minutos agora. Bos días a todos e a todas. A Casa da Mocidade é un servicio público esencial para promover, de socializar e de lecer saludable e de integración e desenvolvemento persoal e cultural da mocidade, especialmente das idades comprendidas entre os 13 e os 30 anos. Na actualidade, o seu horario céntrase principalmente nos días laborais, permanecendo pechada precisamente cando a mocidade dispón de máis tempo libre ás tardes dos sábados e domingo e durante os períodos de vacacións escolares como Nadal, a Semana Santa e o verano. Esta situación provoca efectos negativos, xa que a Casa da Mocidade deixa de ser unha alternativa de lecer público e gratuito, xusto cando máis se necesita. Como consecuencia, moitos mozos e mozas acaban optando por espazos de ocio non estruturados, cando o Concello debería garantir alternativas seguras, saludables e accesibles. Os horarios son insuficientes para cubrir as necesidades reais da mocidade e favorecer unha conciliación efectiva entre os estudos, o traballo e o tempo de lecer. Trátase, ademais, dunha instalación na que xa se realizou un importante investimento público e que debe de ser aproveitada ao máximo, non limitando a participación daquelas mozas e mozos que estudan ou traballan. Ampliar o horario de apertura estas instalacións non só responde a unha demanda da mocidade, senón que tamén fomenta un modelo de lecer positivo, participativo e saudable, ademais de facilitar un espazo de encontro adecuado para os adolescentes e a mocidade do municipio. Preténdese que a Casa de Mocidade non sexa únicamente un punto de información juvenil, senón un verdadeiro espazo de convivencia e participación. Por iso, a apertura fora do horario lectivo constitúe tamén unha medida de conciliación que pode levarse a cabo mediante diferentes fórmulas, como reforzo de persoal, bolsas de monitores ou a correspondente licitación do servicio. Como se veu facendo nos últimos anos e que por circunstancias que ocorren no día a día, máis dunha vez esta servidora, por voluntad propia, abriu o servicio polas tardes, demostrando que a ampliación horaria durante as tardes da fin de semana foran sempre un éxito, acadando unha elevada ocupación das instalacións e considerando un modelo de lecer alternativo, participativo e accesible, tanto na programación como nos horarios. Por eso, consideramos que o actual goberno non está a dar continuidade esta iniciativa. O Grupo Municipal Socialista quere deixar claro que a Casa de Mocidade debe seguir sendo un espazo accesible para a mocidade, pero sempre tendo en conta co descanso dos veciños e veciñas. O Grupo Municipal Socialista solicita ao Grupo de Goberno que estes acordos que se poñan en marcha e se manteñan no tempo, para que non queden só en palabras, senón que se convertan en feitos. Sigo na seguinte intervención. Moitas grazas. Ten a palabra don José Luís ou don Manuel. Vou ser eu esta vez de novo. Sorpréndenos que hoxe presenten hoxe esta moción como se estivesen descubrindo un problema novo, cando hai apenas uns meses outro grupo desta corporación xa trouxo a pleno unha proposta na mesma liña. Naquel momento xa se puxo de manifesto que unha decisión deste tipo non pode adoptarse a base de titulares nin de mocións oportunistas. Ampliar o horario dun servizo municipal pode ser unha boa medida, pero requiere unha planificación seria, uns informes técnicos e unha análise da súa viabilidade. Por iso, facémonos varias preguntas. Que mudou desde aquela para que esta proposta volva a pleno? Que resposta deu o goberno naquel momento? Existe algún informe técnico que avale esta iniciativa? Hai unha análise das necesidades reais da mocidade e do uso actual das instalacións? Porque se realmente
o PSOE considera prioritaria esta cuestión, tamén debería preocuparse de pedir un informe, se non está feito, agora nos dirán o goberno ou elas mesmo, de como se vai financiar este incremento horario e o persoal necesario para prestar o servizo con garantías. Non abonda con propoñer máis horas de apertura, hai que dicir de onde van a sair os recursos económicos e humanos para facelo posible. Nós non nos opoñemos a mellorar os servizos públicos, todo o contrario. Sempre estaremos ao lado das iniciativas que beneficien a mocidade e contribuyan a ofrecer máis oportunidade de ocio, formación e participación. Non podemos crear expectativas que despois non se poidan cumprir. Debemos coñecer previamente o seu impacto económico, organizativo e técnico. Por iso consideramos imprescindible contar con toda a información necesaria para garantir que a medida sexa viable e sostible no tempo. O noso compromiso é claro, apoiaremos todas aquelas actuacións que sexan boas para Barbadás, pero sempre desde a responsabilidade, a planificación e o interese xeral, e non desde unhas oportunidades políticas. Moitas grazas e agardaremos a segunda intervención dos demais grupos e as explicacións do grupo de goberno antes de fixar definitivamente a nosa posición. Moitas grazas, don Luís. Ten a palabra don Ramón. Moitas gracias. Bueno, eu vou a dedicar a primeira intervención a contestar sobre o punto anterior, porque parece que non quedou moi claro a nosa postura. En primeiro lugar, nós non insultamos a ninguén. En segundo lugar, mellor explicamos normal, non insultamos a ninguén, votamos abstención porque dixemos que estábamos de acordo co espírito da moción, pero hai unha Consellería de Sanidade que é a que ten que pagar esas cousas. Contestándolle sin nomear a ninguén. Nós estamos aquí para xestionar os cartos públicos do Concello, dos cidadanos, non estamos para salvar vidas, porque entonces collemos o orzamento municipal e dedicámoslo a salvar vidas. Pero hai unha Consellería de Sanidade e nós temos que solicitar todas esas cousas, sí, pero non nas temos que pagar nós. Eso non é matar a ninguén. O que fixeron vostedes, algúns portavoces hai un rato, foi facer demagoxia. E mire, voulle dicir unha cousa. Nós desde que estamos aquí, e sabe o seu compañeiro o Xarín, entregamos uns 7-8 mil euros do noso grupo municipal ao Banco de Alimentos deste Concello, Eso non é salvar vidas. Entonces non me faga demagoxia, entende? Aquí vimos a falar do que vimos a falar. Non vimos a facer demagoxias. Vale? Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. Ben, a ver, vou comezar por comentar algunha intervención dos portavoces. Mire, portavoz do Partido Galego, mira, demagoxia é o que fai vostede, e seguramente que ten outro nome, pero xa é que non quero nin entrar en moita esta cuestión. É dicir, cando o BNG trae aquí unha iniciativa como trouxo no pleno ordinario deste mes, de pôr en valor unha parcela de uso público que pertenece á Administración Autonómica, para pôr en valor como un parque público vinculado ao Hospital de Piñor, e vostede pretende levar as piscinas municipais alá, un barranco, que ten que ser unha zona de recreo, unha zona de ocio. Eso, xa non é nin demagoxia, eso é disparar por elevación. Bueno, mire, de verdad, con respecto á moción que nos ocupa, mire, o dicía o portavoz tamén dos non adscritos, no pleno ordinario de decembro do ano pasado, efectivamente, o Partido Popular trouxe unha moción moi similar, a que o BNG tamén emendou dun xeito moi similar o que emenda hoxe na actualidade, porque entendemos que efectivamente non, tampouco, como ben dicía o portavoz dos non adscritos, a situación non cambiou en grande medida. Entón, nos volvemos a presentar unhas emendas neste sentido, porque entendemos que efectivamente o horario da Casa Mocidade non pode asimilarse o horario de cualquier administración, de cualquier servicio desta administración que abra as 8:30 e se vaya ás 12:30. Eu non vou ahora decir aquí como ten que cubrir ou que horario deberá tal. En todo caso, pero entendemos que
non ten por que asimilarse a ese tipo de horario porque o servizo que ten que dar é para e por a mocidade. Entón, efectivamente, deberá ser a propia mocidade quen decida estas cuestións. Entón, nese sentido, vou proceder a lectura das enmendas que presento xa aquí o BNG, emenda de institución do Grupo Municipal do BNG, os acordos primeiro e terceiro da moción do PSOE para a apertura da Casa da Mocidade. O acordo primeiro que debería redactado que ten o BNG do seguinte xeito: o Concello de Barbadás iniciará os trámites necesarios para a creación do Consello Municipal da Mocidade no que deberá quedar integrado todo o tecido asociativo vinculado á propia mocidade. E aquí podía engadir en boche ou aquela mocidade que estivera traballando pois, en cualquier tipo de tecido social, tecido asociativo municipal, sexa vinculado a unha asociación de mocidade ou en outro cometido. É dicir, a mocidade que teña espírito de traballo e que queira mudar a realidade social deste Concello, pois debera de incluirse en este Consello Municipal que propón o BNG. E o acordo terceiro, pois di, o Consello Municipal da Mocidade establecerá en coordinación coa Consellería Delegada os horarios máis acaídos para o funcionamento diario da Casa da Mocidade, así como a programación das actividades que se realizarán nestas instalacións. E remato para reservar un pouco parte da intervención para a segunda. Grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra a vocero do Partido Popular. Bueno, sorprendidos nos tiene el Grupo Socialista. Como ya han dicho todos mis compañeros anteriormente de esta corporación, la moción del Partido Popular fue presentada en diciembre del 2025, la cual se votó a favor. Le voy a pasar a leer los acuerdos de esa moción. Primero, ampliar horario en la Casa de Mocidade incorporando apertura en domingo, especialmente durante los meses de outono e inverno. Revisar e reorganizar os horarios actuais para adaptalos ao uso real da mocidade, garantindo aperturas franxas nos que actualmente se atopa e que son de maior afluencia. Por tercero, poñer en marcha un programa anual de actividades atractivas para a xuventude, tomando como referencia as boas prácticas de outras casas da mocidade. E, por último, era crear unha mesa de participación juvenil para escoitar directamente a rapazas e rapaces de Barbadás e incorporar estas propostas. Compañeras do Grupo Socialista, en que cambiou? En que cambiou? A ver, é que nos sorprende o que dixo a señora Noemí. Teño audio por se o queren escoitar, pero hoxe non é día. Vale, o teño aquí por se dice que non dixo todo eso. Voume ceñir a unhas palabras que dixo vostede. Rigurosos, responsables, honestos, teñen que ser a ampliación dos horarios e a programación, a realidade dos recursos, a planificación técnica e a seguridade dos usuarios, ampliación sin analizar, fagan ampliación sin analizar datos de uso e o impacto real e disponibilidade do persoal, é simplemente a palabra súa foi imprudente. Si quere, como o audio, que non teño problema ninguno, ou vayan a acta do pleno de decembro de 2025. É que agora traen esta moción. Eu non sei a que xogan, a verdad, é que o que dixo o compañeiro de non adscritos, eu non entendo nada. A ver, usted estuvo gobernando, levando a Casa da Mocidade, e agora trae unha moción incongruente. O sea, a ver, é que é totalmente incongruente con que a moción do Grupo de Partido Popular trouxe no mes de decembro. Entón, a min que alguén mo explique. É que non sei que dicirlle, porque a verdade é que van traendo mocións que non teñen nada que ver co que facían antes. O sea, a ver, usted teña unha planificación, decía que había que mirar os recursos do persoal, os recursos. Usted pide un informe ahora mesmo que está na oposición, pide un informe á Casa de Xuventude de todo o que está pedindo nesta moción. Non sei se o grupo de goberno o trae, esperemos que sí, e que nos diga na seguinte intervención, direinos se hai ese informe. Isto creo que non vai a ningún sitio. Se quere quedar ben, hubiera quedado antes, levando a cabo os acordos do Partido Popular. Ten que ir rematando, doña Chel. Eu, evidentemente, solicitei información. O informe pódese elaborar de novo para que teña máis detalle. Eu non sei quen lle fixo a moción.
pero debe ser un inimigo. Debe ser un inimigo, dona Noemi. Mire, o deseño do horario do centro planifícase baixo un criterio de optimización e adaptación constante dos fluxos reais dos usuarios. Hai un período de alta demanda, que é no que o centro ofrece cobertura máxima no ano 2026 e inclúe a apertura de prácticamente todos os sábados do ano, respondendo con éxito á demanda de ocio durante o curso escolar. No verán, xuño a setembro, suspendese a apertura dos sábados e tardes e aplícase a xornada intensiva de mañá. E vou relatar o porqué. Os datos históricos rexistrados de asistencia demostran que existe unha queida absoluta de asistencia a partir da primeira semana de xuño. Co fin das clases e a chegada do bo tempo, o público obxectivo traslada a totalidade da súa actividade de ocio a espazos exteriores, piscinas, praias, terrazas e actividades ao aire libre. Despois, constátase tamén neste concello unha saída masiva de mozos e mozas do municipio debido a viaxes familiares, campamentos ou desplazamentos a segundas residencias. A decisión de pechar os sábados no verán basease en que a asistencia neses sábados é nula, e vostede debía sabelo. Por criterio de correlación estatística, se a demanda en sábado se reduce a cero, a viabilidade da apertura en domingo, 3/4 de lo mismo. 3/4 de lo mismo. Despois, asistencia, voulle facilitar datos eu. Asistencia total mensual no inverno, tomando como referencia o mes de decembro, que ademais é un mes vacacional, e de dispersión tamén dos mozos e das mozas, foron 667 usuarios e usuarias. Unha media diaria de 26,42 persoas. Demanda de alta, desglose de alta demanda en fins de semana, venres e sábado, venres, registros de 75, 97 e 47 usuarios e usuarias por la tarde, descendendo a 19 usuarios o día 27 de decembro, por coincidir cas festividades, evidentemente. Sábados, en decembro, reitero, registros de 52, 92 e 30 usuarios pola tarde, descendendo a 12 as fines de semana sinaladas antes polas datas referenciadas. Polo tanto, en inverno pode haber, tomando como referencia o mes de decembro, hai unha media de 26,42 usuarios. No verán, 3 usuarios. 3 usuarios e usuarias. A comparativa matemática que reflicte este dato é unha caída da demanda superior ao 88% nas tardes de verán en comparación co inverno. De feito, a asistencia cae a 0 usuarios a partir da segunda semana de xullo. Eso demostra que hai que ter aberta a instalación durante eses días é francamente nulo. No ano 2023, modelo de apertura pola tarde. O verán tocou fondo en xullo, con só 75 asistencias, abrindo pola tarde, 75, en todo o mes, Ten que acabarse. Sigo na seguinte. Ten a palabra a señora Bocella. Ten 3 minutos agora. Sí, señor José Luis, sí que é verdad que traeron a moción no mes de decembro. Fala do custo, depende dos días que se abran, pero non é barato. No ano que estuve eu de concelleira, abrimos por tempadas, porque é a única maneira que se pode facer para dinamizar se non se leva a licitación, porque tiñanse que levar a licitación ao servicio para poder depender de que este os fines de semana, en festivos, en temporada de vacacións, senón se fai por temporadas é inviable telo así. Mire, señora Chelo, non lle vou entrar na súa retaira, porque a verdad que é caduca xa, é caduca, é pesada, está sempre co mismo, sempre co mismo. Eu non lle digo a vostede as mocións que ten que traer, vale? Voulle dicir, señor alcalde, o comentario sobra, porque gracias a Dios non teño enemigos. E se son poucos. Vale, entón creo que hai cousas que debe de ter un pouco de respeto, que vexo que sigue sin telo. E vou seguir cos acordos. Ampliar o horario de apertura da Casa da Mocidade durante as tardes dos fines de semana e os períodos vacacionais escolares, Nadal, Semana Santa e verano, como se levaba facendo estes últimos anos. Dotar este servicio dos recursos necesarios mediante o reforzo de persoal, bolsas de monitores
ou a súa correspondencia licitación. Resolver unha programación de actividades adaptadas ás necesidades e intereses da mocidade, favorecendo a súa participación activa e cun calendario mensual de programación de actividades diarias para dinamizar o servicio. Cuarto, proceder a colocación da persiana na que xa estaba o procedemento aberto e que debido ao permiso da comunidade houbo que paralizalo. O Partido Socialista non lle pide hoxe un gran plan estratégico. Referente aos acordos, señor Sarín, solo lle aceptamos o punto número 3. Nada máis. Rematou. Ten 3 minutos. Sí, grazas, señor alcalde. Vou intervir eu nesta segunda quenda. A ver, mal que se traia unha moción sin pedir unha información, e mal tamén que se tivera traído en decembro unha moción e que logo, unha vez aprobada, non se lle fixera un seguimento. Tanta culpa ten Xan como a Perillán, se se me permite esta expresión. A ver, por parte do goberno indícase de que todo está ben, pero nós tamén concordamos en que hai cousas que se poden mellorar, pero tamén hai que ser realistas no tema de actividades. Sabemos que estamos pegados a Ourense, que hai moitas actividades que a xente de aquí se vai ao lado a facelas, entón tamén hai que ser un poquinho coherentes con esa ampliación de actividades. No tocante, concordamos que hai que mellorar este servicio, e se podemos dar un servicio máis amplo en horario, pois perfecto. E xa por tratar un tema do anterior acordo, o compañeiro Luís si que deixou no aire, ele fixo unha aportación que era o de que a dedicación por asistencia a este pleno la ia a utilizar para aportar e implementar un DESA, por caro que pareza que pode ser, pero polo menos podemos contribuir a que el se instale na gardaría. Pois a miña asignación tamén vai a ir, eu tamén vou contribuir a que ese primeiro DESA na guardería pois se faga con cargo a esta asistencia, a esta asignación. E de alabar, por suposto, claro que sí, o que ten feito a toda agora o señor Padrón dentro do Partido Galego de contribuir tamén ao Banco de Alimentos. Entón, é de alabar. Como tamén é de alabar o traballo que fai Protección Civil. E aquí falouse do tema de que é caro, custoso e que tiña que ser a Consellería de Sanidade quen financiara estes elementos. É un extintor que temos nas paredes? Que ten que financiar a Consellería de Presidencia ou a Consellería de Medio Rural por ser un ámbito de aplicación de extinción de incendios, ou a propia Protección Civil, que é de agradecer, como ben dixen, o traballo que fai, incluso a veces excedendo o seu ámbito competencial, pero son encomendas que teñen atribuídas por a propia norma e obrigas que ten o Concello velar a nivel básico por benestar e a protección da veciñanza, nada máis. Moitas grazas, don Manuel. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Don Ramón, perdón. O Concello non ten que velar por a sanidade é da Xunta de Galicia. E quen ten que entregar os cuartos é a Xunta de Galicia, e nós solicitar eso e velar por eso, de que eso este en funcionamento e en mantemento. Pero quen ten que darnos os cuartos, só os cuartos, é a Xunta de Galicia. Nada máis. É que non sei que é tan difícil de entender. Bueno, vamos outra vez á realidade. Eu tran mocións, de acordo, eu non é por defender, non temos que defender ao goberno para nada. Creo que está máis que demostrado que cando temos que dicirlle que algo está mal, dicimos. Pero mire, presentou a moción, temos a moción, todo de acordo, porque este servicio ten que mellorar, pero mire, fixolle un relato dos datos reais, e vostede na segunda intervención non rebatiu eses datos. Entón, que facemos? Collemos a xuventude como en Corea del Norte e levámolos, metémolos ali, obligámolos a ir, agarramos con a corda e levámolos. Se non van, que é o que facemos? Cal é a solución? Ten que poñela vostede. Porque se acaba de presentar a moción na segunda intervención, terá que dicir como revertir eses datos. E non quedarse solo en proclamas de demagoxia. Agora, xa que hoxe utilizamos tanto esa palabra, é demagoxia, porque cunhos datos encima da mesa, vostede que estuvo gobernando non é capaz de revertir eses datos, tenos que dicir como facelo.
Ou nos dice como facelo, ou ten que pechar. Non podemos ser tela aberta se só van ir 2 persoas e ao cabo de 2 semanas non vai ninguén. Esa é a realidade. Gústenos ou non nos guste. Entón estamos aquí para poñer solucións e xestionar o que ten o Concello. Iso é porque estamos. Non para soltar cousas e despois están os datos encima da mesa e non as rebatimos. Porque vostede na segunda intervención non rebateu nada. Con relación ao que presentou o Bloque Nacionalista Galego, mire, non Xarín, tamén concordamos, acórdase, vostede gobernou porque nós neste Concello decidimos que o Partido Popular non gobernara e demos o apoio a unha coalición. E vostede foi o concelleiro. Vostede quixo crear co que nós estábamos de acordo, o Consello de Participación Veciñal e o Consello da Mocidade. Fixo. Estivo 4 anos no goberno. Deu no conseguido. E non é unha crítica hacia vostede. Senón, non o deu conseguido. Que explicación nos dá? Por que non se conseguiu eso? Explíquenos na súa intervención tamén. Por que non foi posible aquel Consello de Participación Veciñal? Díganos por qué. Pero non se quede solo no de dicir temos que dinamizar, temos que facer. No, explíquenos concretamente por que aquelo naqueles 4 anos non foi posible de facer. Dígallo á cidadanía. Moitas gracias. Axustouse perfectamente o tempo. Moitas grazas. Ten a palabra agora o vocero do Bloque Nacionalista. Sí. A ver, bueno, nós, cara nosas propostas, está claro que o que pretendemos, xa o dixémoslo xa tamén, cando o PP presentou esta moción alá polo mes de novembro, decembro do ano pasado, é a autoxestión desa Casa da Mocidade como exemplo do que pudo supor nos anos 80 aquela famosa Casa da Xuventude en Ourense. É dicir, ese é o sentido que debe ter tamén a propia Casa da Mocidade de Barbadás. É dicir, aquí hai que rematar con tutelas a mocidade. O Concello non pode estar tutelando os mozos. Hai que tutelar outras cuestións. Pero a mocidade non se tutela. Xa verían vostedes se efectivamente ese Consello Municipal da Mocidade, se a mocidade decidira que horarios, como e cando e donde ten que estar aberta, xa verían como esos datos que o señor Valcárcel mudaban para arriba moi en positivo. Que pasa? Que claro, se aquí as cousas se fan como decide o goberno e a mocidade por non se lle escoita, pois efectivamente os datos, lóxicamente, son os que son, aparte de que evidentemente poden decidir piscinas, poden decidir terrazas, poden decidir 1000 cousas, pero ese ten que ser o sentido. Mire, o portavoz do Partido Galego dice que nós que non creamos. Mire, nós creamos este apartado, este espazo, este servizo que era a Casa da Mocidade, algo que o Partido Popular durante 28 anos tiñan aquela Casa da Xuventude onde trataban nenos de 3 a 18. Era para facer os deberes e chamaban o que non existía. Bueno, ese era o concepto que tiña o Partido Popular do valor no que se debe tratar a mocidade, que é ningún. Pero bueno, aí se cambiou, transformouse un espacio infantil, que é o que deberá ser, e creouse un espazo novo, que é a Casa da Mocidade, e que debe ser usada nos fins no que propón o BNG. Que se nós creamos servizos, aquí creamos ese servicio de participación veciñal, onde se reuniu en varios momentos, tuvo varias reunións ao longo do mandato do 15-19, e creouse o que se pudo crear e foron organismos onde participou o que estaba regulado na propia ordenanza. Que lle guste máis ao portavoz do Partido Galego ou menos, pois eso xa é unha cuestión del. Ao respecto das emendas do que nos acepta o PSOE, a ver, non ten moito sentido que nos acepten o acordo 3 que di que o Consello Municipal da Mocidade establecerá en coordinación coa Consellería Delegada os horarios acaídos se realmente non aproban a creación do mesmo no acordo primeiro. É un sinsentido, señora Noemí. Entón, a ver, nós, claro, é que non ten sentido. Se aproban o 3, ten que aprobar o 1, e se non aproben ningún. Nada máis, grazas.
Grazas a vostede. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. A ver, efectivamente, si no aprueban el acuerdo 1, el acuerdo 3 no se puede llevar a cabo. Pero bueno, vamos a lo que vamos. Señor Sarín, no tape su responsabilidad con el Partido Popular. Ya se lo repito todas las veces que puedo. Mire, usted hizo el Consejo de Participación Vecinal. Ole, ¿dónde está? El Consejo de Mocidade, no lo creo. Usted estuvo gobernando 4 años aquí. No tape su responsabilidad, así se lo digo. Vale. O Grupo Municipal do Partido Popular comparte o objetivo de ofrecer á mocidade de Barbadás a mellor oferta posible de lecer e participación. Agora ben, tamén entendemos que as decisións públicas deben fundamentarse en datos obxectivos e nun uso responsable dos recursos municipais. A moción do Grupo Socialista parte de unha boa intención, pero ignora completamente o informe técnico que tiña que haber pedido para traer esta moción aquí e que trouxe o grupo de goberno. Un propio servicio desa Casa da Mocidade. Ese informe é claro. Os datos estadísticos demostran que durante o verán a asistencia nas tardes cai máis dun 88%, chegando incluso a registrarse 0 usuarios a partir da segunda semana de xullo. Abrir sábados e domingos nestas condicións suporía destinar recursos públicos a un servicio sen demanda real. O mesmo ocurre durante a Semana Santa en determinados días de Nadal. O informe explica que os hábitos de mocidade cambian nestas datas. Viaxes, actividades no exterior, celebracións, provocan unha ausencia prácticamente total de usuarios. Por iso sorpréndeme que o PSOE presente esta moción como se existise unha falta de planificación, cando ese informe que tiñan que haber pedido vostedes acreditan precisamente o contrario, que existe unha planificación basada en criterios técnicos que non a trouxeron aquí. Non se enfade cando eu digolle que non traiga este tipo de mocións. En decembro, o Partido Popular se aprobou unha moción que trouxo e que realmente non se levou a cabo. E agora, por iso, yo digo con cariño, non se enfade. Non se enfade. Usted pode traer o que queira, pero é que realmente fai uns meses estaba aí. E usted foi a concelleira. Entón, a ver, é que é igual, é que a vamos a aprobar o Partido Popular porque a mesma con distinta narración da que trouxemos nós. O Partido Popular sempre apoiará todas aquelas iniciativas que melloren os servicios para a mocidade, pero tamén defendemos que os recursos públicos deben empregarse onde realmente existe demanda e que as decisións non poden responder únicamente a titulares políticos, que é o que está facendo vostede. Por responsabilidade consideramos máis acertado seguir reforzando a programación específica e flexible que abrir instalacións cando os propios datos que xa lle trouxeron demostran que non hai usuarios suficientes para justificalo. Xa terminei, señor alcalde, gracias. Moitas grazas. Mira. Eu vou a seguir ca relación de datos, co relatorio de datos. Como dixen, o verán tocou fondo en xullo do 2023, aberto pola tarde, con 75 asistencias en todo o mes, seguido dun cesamento completo de datos en agosto, porque evidentemente sí que no mes de agosto non abriu. No 2025, sin modelo de apertura pola tarde, insisto, 75 persoas en todo o mes de xullo, aberta pola tarde. O mes de xullo do ano 2025, xornada intensiva de mañá, subiu a asistencia a 138 asistencias, de xeito que se incrementou un 84% con relación ao ano 23. Ben, falan vostedes, ou vostede, de propostas de apertura para Nadal, Semana Santa e verán. Ben, o centro se ofrece unha cobertura ordinaria polas tardes de martes a sábados durante o resto do ano, ademais do horario administrativo fixo de mañá que todos coñecemos. A proposta de ampliación de fins de semana nos períodos vacacionais avalíase baixo os seguintes criterios técnicos. Verán, se os datos estatísticos oficiais xa demostraron que a asistencia xeral nas tardes de xullo cae case a cero, en canto a usuarios, a partir da segunda semana, ampliar o servicio en fins de semana, sábado, tarde e domingos, en época estival, non ten sentido. Non ten sentido. En Semana Santa, durante este período xa se intensifica de forma extraordinaria a oferta dentro do propio centro mediante eventos de gran impacto, como pode ser o Barbadás Gaming, que é unha actividade específica de deportes electrónicos. Desde unha perspectiva técnica, este evento atrae novos perfis de usuarios e usuarias
que non son os que acoden habitualmente a Casa da Mocidade. Para que se fai este evento? Para que se dé a coñecer a Casa da Mocidade entre persoas que normalmente non a usan. A apertura nos días festivos de Xoves Santo, Venres Santo deste período non é funcional. Todos e todas vostedes saben que a xente se desplaza, que se vai aos seus povos, que se vai de viaxe, que fai turismo. Pois entón non ten sentido abrir esos días. Durante a Semana Santa fanse actividades específicas para atraer público innovador. A xente vaise fora do municipio, a xente vaise ca súa familia, e o que provoca unha ausencia total de demanda. Nadal. Pois en Nadal é o período invernal onde a apertura ordinaria polas tardes de martes a sábado absorbe con éxito, pero é que xa se está facendo, a demanda que se cubre, con 687 usuarios en decembro. Incluso neste ciclo de alta afluencia, ao chegar as datas sinaladas, as especiais de Nadal, pois evidentemente descendes de forma sustancial a asistencia. Por exemplo, o sábado de Nadal, 12 persoas. Exclusivamente, 12 persoas. Vostede, ademais, fala tamén da persiana. Pois mire, a orixen paralizouse, vostede sabe, paralizouse a tramitación da persiana porque faltaba unha documentación. Este expediente administrativo foi iniciado o 26 de febreiro de 2025 por vostede e o trámite quedou bloqueado porque faltaba a autorización preceptiva da comunidade de propietarios. Pois rematei. Moitas grazas. Dona Noemí, ten vostede a palabra. Agora ten un minuto. Non sei se me chegará, pero bueno. Non hai señora Chelo, a mí non me fai ninguna gracia, porque é unha falta de respeto que está a facer. E sempre fai o mesmo. Non hai ningunha publicación do servicio de apertura desde que esta concelleira deixou de levar a Casa da Mocidade. Ningunha publicación de apertura dos fines de semana, Semana Santa, en Navidades e todo eso. Esos datos, vostede sabe que de afluencia era moito máis, porque cando se estaba ca empresa ou prestación de servicio, a rapaza que estaba ali sempre me decía que era demasiado. Había veces que eran 60 ou 70 personas pola tarde que pasaban por ali. Vale? Entón, pois que me diga vostede que hai tan pouco, pois non. E vostede sí que debe de predicar co exemplo, señor alcalde, porque tanto que utilizaba con estas 5 concelleras e que ora experimenta por si mesmo que as súas accións volvense na súa contra, como gastarse nun día nun evento de pinball 5.000 euros. Que iso o que costa o manter as instalacións abertas durante os fines de semana. Dona Noemí, ten que rematar. Moitas gracias. Primeira cuestión. Mire, cando digo enemigos é unha forma retórica de falar, é unha frase feita. Unha frase feita, sin máis. Con relación ao que di os señores José Luís e Manuel, non estamos dicindo que todo estea ben, ni moito menos. Para que lle quede claro, as señoras do Partido Socialista nós traballamos para mellorar o servicio. Pero este informe, ou esta información, mellor dito, que teño eu, quere dicirme vostede que está falseada. Na Casa da Mocidade levase un control de acceso. Compútase as persoas que acceden á Casa da Mocidade. Quere dicirme que a persoa que fixo este informe está, por chamar de algún xeito, prevaricando? Ou, imos a dicirlo máis suavemente, mentindo? A semana que ven terán todos vostedes un informe. Coa asistencia. Pero, mire, ademais, en Navidades, Nadal ainda non chegou, dona Noemí. E, por certo, se queren, pidan as facturas do que nos costou o paintball. Pida o que costou o paintball. Pida a factura. Dona Noemí, vale. É unha actividade que se fai. Mire, dona Noemí, estou intervindo eu, non ten que seguir vostede. Mire, no paintball, vou ao final desto. Mire, a continuación detallarei as accións especiais realizadas a maiores no ano 2026 e con seus datos reais de participación. Torneo de deportes electrónicos en Semana Santa, o Barbadas Gaming. Acudiron 110 persoas. 110. No Barbadas Paintball participaron 138 persoas nun día.
138 vindo persoas de fora deste Concello. Ademais, nas que coincidín eu con algunha delas sin saber que eu era o alcalde e falarme desa actividade. Eu vou dicir onde coincidí, no dentista, unha das profesionais do dentista. Pois faloume deso que trouxo xente de Celanova, de Amoeiro e similares, xente que ven aquí a Barbadás a coñecer Barbadás. Pois, e pagan, por certo, que pagaron tamén unha cuota. 110 participantes no Barbadás Gaming e 138 no Barbadás Paintball. Unha innovación, agradecía que estiveran atentas, unha innovación que foi patinaxe agresiva. Aquí participou pouca xente, pero era unha actividade nova para atraer público. Houbo unha exhibición de graffiti live painting que era unha expresión artística urbana que contou con 67 visitantes. E, por certo, estánse facendo os campamentos multideporte, que iso non é ninguna innovación, pero sí que incide na asistencia de público á Casa da Mocidade no verán. Se están no campamento, pois non poden estar na Casa da Mocidade. E aí hai 80 participantes. Mire, voulle contar incluso a planificación para o segundo semestre. Estou falando eu, vale, pero estou falando eu, dona Noemí, eu non a interrumpín. Mire, no segundo semestre estamos traballando xa en accións estratégicas que consistirán, entre outras, está xa medio xestionado, saídas e excursións culturais como pode ser o Parque Warner. E unhas xornadas específicas formativas que serán probablemente en setembro orientadas ao uso de novas tecnoloxías. Ben, pois falaba vostede tamén da persiana. Pois a persiana, como dicía eu, antes iniciouse o procedimento 26 de febreiro de 2025, quedou postergada porque non se conseguiu a autorización por parte da comunidade de propietarios en relación á colocación da mesma, conseguiuse desbloquear en abril deste ano, pero, desde logo, agora estamos xestionando de novo os orzamentos a efectos de saber cales son os prezos que poden ter esas persianas. Dona Noemí, estou intervindo eu, por favor. Despois fala de respeto, de educación e similar. Pois o pinball é unha actividade que se realizou para mozos e mozas, que veu aquí de diversas localidades e moi utilizada tamén polos veciños e veciñas deste Concello. Que a vostede non lle guste é unha cuestión subxectiva, pero volvo a repetir, 138 participantes, dona Noemí. Eu rematei, mire, aquí o que vostede piden respeto ás intervencións. Dona Noemí, por favor, volvo a repetir, as intervencións, como pediu no seu día don Serafín, como se pediu por outro grupo políticos, e como eu mismo solicito, son ordenadas, vale? Perdonada, sin problema ningún. Votos a favor. Abstencións. En contra, polo tanto, non hai ningún voto. Pasamos ao... Dale o punto. Moción número 4. Moción do Partido Socialista para mellor mantemento e dinamización dos locais sociais das distintas parroquias do Concello de Barbadás. Ten a palabra a súa voceira. Bo día a todas e a todos. Antes de comezar, gustaríame deixar no aire unha cuestión que non me quedou moi clara da moción anterior, de como se pode cuantificar a mocidade que deixa de asistir porque as portas están pechadas. Aí o deixo. Gustaríame comezar lembrando que os locais sociais non son simples edificios. Son o corazón de vida comunitaria en Barbadás. Son os espazos onde a veciñanza se organiza, participa, celebra e construe comunidade. Son lugares onde se transmiten tradicións, onde se fortalecen vínculos e onde a cidadanía exerce na práctica a participación democrática. En moitas das nosas parroquias, especialmente nas máis afastadas do núcleo urbano, estes locais son o único espazo público dispoñible para a convivencia. Son imprescindibles para evitar o illamento social, para dinamizar a vida veciñal e para garantir que o rural siga tendo futuro. Sen estes espazos en condicións dignas, o tecido asociativo debilítase. As asociacións veciñais, culturais, deportivas ou xuvenís necesitan lugares onde reunirse, onde organizar actividades, onde medrar. Sen locais adecuados, o asociacionismo
asociacionismo perde forza e con el pérdese tamén unha parte esencial da vida democrática do noso concello. Pero ademais estamos a falar de igualdade. Non pode haber parroquias de primeira e de segunda. Non pode depender do lugar onde se viva o acceso a espazos públicos en condicións dignas. Os locais sociais son unha ferramenta clave para garantir o equilibrio territorial, para combater o despoboamento e para asegurar que todos os veciños e veciñas teñan as mesmas oportunidades de participación. Dende o Grupo Socialista queremos ser claros, o mantemento dos locais sociais non é unha cuestión secundaria nin opcional, é unha responsabilidade directa das institucións municipais. Falamos de instalacións públicas, de servizos á cidadanía, de espazos que deben cumprir condicións básicas de seguridade, accesibilidade e funcionalidade. Non obstante, moitos destes espazos presentan necesidades de mantemento, actualización e mellora das súas condicións e uso derivadas tanto do paso do tempo como do uso continuado desas instalacións. A falta de actuacións periódicas pode comprometer non só a funcionalidade dos locais, senón as condicións de seguridade, salubridade e conservación dos propios materiais. Neste sentido, resulta necesario impulsar unha intervención planificada que permita garantir o correcto estado dos locais sociais municipais, reforzando tanto a súa conservación como a súa funcionalidade e seguridade, co obxectivo de seguir prestando un servizo público de calidade á cidadanía. Por todo exposto, o Grupo Municipal Socialista somete a consideración deste pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Grupo de Goberno a implementar actuacións de mantemento e conservación, executar traballos de pintado integral, incluído a preparación das superficies e a aplicación de revestimentos axeitados. Así mesmo, aplicar tratamentos protectores para a madeira exterior e implementar medidas de controle preventivas fronte ao caruncho ou carcoma, co obxectivo de garantir a correcta conservación dos elementos estruturais e funcionais. Segundo, instar ao Grupo de Goberno a implementar medidas de seguridade e control, revisar e reparar os sistemas de peche e pechaduras co obxectivo de reforzar a seguridade das instalacións e optimizar o control de acceso ás mesmas. Terceiro, instar o Grupo de Goberno a mellorar o equipamento e funcionalidade dos espazos, levar a cabo instalación de sistemas de protección solar interior, como por exemplo estores, así como a suministración e colocación de armarios de almacenaxe destinados á organización do material e á correcta custodia de produtos de limpeza, cumprindo coas condicións de seguridade e hixiene. Cuarto, organización do material deportivo, instalar sistemas de sucesión e almacenaxe específicos para material deportivo, como pelotas de pilates, esterillas e outros elementos análogos, garantindo a súa correcta disposición, conservación e seguridade de uso. Quinto, o Grupo de Goberno aprobará un plan municipal de mantemento e mellora dos locais sociais con carácter plurianual que estableza prioridades de actuación, calendario e dotación orzamentaria suficiente. Sexto, o Concello establecerá canles de comunicación directa co tecido asociativo para mellorar a xestión, detectar necesidades e dar resposta ás incidencias. Instamos, polo tanto, ao Grupo Municipal a dar continuidade as liñas de actuación xa iniciadas en materia de mellora e mantemento dos locais sociais co obxectivo de consolidar uns espazos públicos adecuados, seguros e plenamente funcionais ao servizo da veciñanza. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra don Luís ou don Manuel, ou dos. Vou ser eu de novo. Pois ben, nós seguimos na mesma liña. O Grupo Socialista leva anos tamén formando parte da política municipal e agora presenta, e do goberno, e agora presenta como novidade algo que leva demasiado tempo sen atenderse. É doado traer propostas ao pleno. O difícil tamén é facer un seguimento e garantir que se cumpran. Pero tamén hai que dicirlle ao goberno que non debe escudarse en que o mantemento se fai de maneira axeitada. Cando a realidade que coñece a veciñanza tamén é ben distinta. Hai locais con deficiencias, problemas de accesibilidade, vexan os baños de loiro, peches deteriorados, humidades ou equipamentos insuficientes. Se todo estivese tan ben, pois esta moción nen tería sentido vir con ela. O que fai falta non son declaracións de intencións nin mocións para quedar ben. O que fai falta é planificación, un inventario actualizado do estado de todos os locais sociais, prioridades claras, transparencia e un calendario de actuacións coñecido pola veciñanza.
Nós non imos participar no intercambio de reproches entre quen gobernou e quen goberna. O noso compromiso é coa veciñanza, que é o único que pide é que os locais estean en condicións dignas, seguras e funcionais. Iso é o mínimo que merece quen mantén viva a actividade social, cultural e veciñal do noso concello. Hoxe, o importante non é quen se apunta ao tanto político. O importante é que o goberno deixe de actuar á demanda e empece a planificar. E que a oposición presente propostas acompañadas dun seguimento real para que non queden nun papel máis. Esa é a política útil que nós defendemos. Grazas. Moitas grazas, don Luís. Ten a palabra don Ramón Padrón. Moitas gracias. Bueno, unha cousa que me quedou no alero antes, don Xarín, cando falo escoite, eu non dixen que non crearan, dixen que crearon o Consello da Participación Veciñal. Non sei, atenda, porque non dixen que non crearan, crearon. Depois dixo que tuveran unha reunión, que hubo unha reunión, a segunda xa non foi casi ninguén, e dice, e pois deixa que, bueno, o sea, non contesta por que aquilo non funcionou, que foi o que lle interpelamos. E mire, cando se goberna, hai que crear, pero hai que crear cousas e que funcionen. E se non funcionan, explicarlle, polo menos á cidadanía, desde o seu punto de vista, os motivos por que aquilo non funcionou. Estemos de acordo con eles ou non. Iso que hai que facer. Ahora, non deixar as cousas así, barrelas así, ala. Xa creamos... Eu penso que por eso vostedes no segundo mandato xa non quixeron gobernar. Porque está mellor aí sentados que a oposición que a gobernando. Claro, porque crean cousas, poñenas tal, pero despois se non funcionan... Bueno, con relación á moción de agora, mire, a exposición de motivos, chapó. Exposición de motivos, chapó. E logo, o que din ao final, pois mire, claro, os acordos, mire, isto podríamos quedar con un rogo. O último párrafo é o tal. Instamos, polo tanto, ao goberno municipal a dar continuidade ás liñas de tal, porque, claro, estuveron hai pouco no goberno, levaban eso. Entonces, máis podería vir con un rogo que por unha moción. Agora sí, está justificada a moción se agora o grupo de goberno saca un informe, o sea, que informe de todo como está todo o tecido de locais sociais do Concello. Entón sí que está justificada esta moción. Porque se realmente salen, dice que está moi ben, e vostede rebate despois de que eso non é así, cun relatorio e dicir isto aquí falta como fixo algúns datos que deu o compañeiro José Luís, pois entonces sí que está justificado este debate. Agora, que non pase como na anterior moción, que se dá un informe por parte do goberno que se trae unha moción para poñer encima da mesa un debate sobre unha cuestión do Concello e que logo despois a propoñente da moción non defenda o que lle dice o goberno. Entonces, vimos solo a falar por falar e salir no xornal, se é que nos saca. Moitas gracias. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o vocero do Bloque Nacionalista. Nada, moi breve en esta ocasión. Nos concordamos en grande medida ca exposición que fixo a súa valoración política por todo non adscritos. Desde o BNG entendemos e concordamos co sentido da moción, porque compre por en valor e coidar de xeito de vida as instalacións municipais, neste caso, pois o tema dos locais sociais, que é o tema que nos ocupa en esta moción. E nese sentido imos a apoiar a proposta, entendendo que efectivamente pois hai que pôr en valor e coidar o que temos. Grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. O Grupo Municipal do Partido Popular vai apoiar esta moción porque todo aquilo que supoña mellorar os locais sociais do noso concello contará sempre co noso respaldo. Son espazos fundamentais para a convivencia e para manter viva a actividade das nosas parroquias. Agora ben, non podemos deixar pasar a enorme contradición que representa esta iniciativa. Esta moción é presentada por quen formou parte do goberno municipal durante anos e tivo responsabilidades directas na xestión do concello. Durante ese tempo non impulsou ningún plan municipal de mantenimento dos locais sociais. Non trouxa ao pleno iniciativas como as que hoxe reclama, nin fixo das melloras destes espacios unha prioridade política.
Resulta, cando menos sorprendente, que quen tivo a oportunidade de actuar durante anos descobra agora todas estas necesidades desde a oposición. A coherencia tamén é unha forma de facer política. É lexítimo preguntarse por que non se fixo antes o que hoxe se exixe os demais. Dito isto, o Partido Popular non vai a caer no e ti máis. Nós non votamos en función de quen presenta unha proposta, senón de se é boa para Barbadás. Somos conscientes de que os locais sociais necesitan un mantenimento continuo e investimentos periódicos. Tamén sabemos que ese traballo non comeza hoxe nin parte dunha situación de abandono, xa que ao longo dos anos realízanse diferentes actuacións de conservación e mellora segundo as necesidades e disponibilidade económica do concello. O que realmente precisan os veciños son menos titulares e máis xestión, menos oportunismo político e máis coherencia. As necesidades dos locais sociais non apareceron hai 15 días. Existían tamén cando a promotora desta moción formaba parte do grupo municipal. Por responsabilidade e porque queremos que toda actuación que beneficie as parroquias merece o noso apoio, o Grupo Municipal Popular votará favorablemente esta moción, deixando claro que o noso voto é un compromiso cos veciños e non un aval ao relato político que pretende facer quen hoxe esquece que as súas propias responsabilidades de goberno. Moitas gracias e continuo na segunda intervención. Non me quero pasar do tempo que xa vamos. Non pasou do tempo. Señor Morgade, ten vostede a palabra, 3 minutos. Bo día a todas e a todos. Señora voceira do Grupo Municipal Socialista, a primeira reflexión que nos suscita esta moción é a súa evidente contradición. Ata o pasado 19 de decembro vostedes formaban parte do goberno deste concello. Durante anos compartiron as decisións, planificación e xestión municipal, tamén no que respecta ao mantemento e mellora dos locais sociais. Por iso resulta difícil entender que hoxe presenten como unha deficiencia do goberno aquilo que vostedes tamén foron responsables ata aí apenas uns meses. Se realmente existían todas esas carencias que agora describen e pregunta é inevitable. Por que non os solucionaron cando tiñan responsabilidade de goberno? E se pola contra durante ese tempo se estaba traballando na mellora dos locais sociais, tampouco se entende que agora pretenda presentar como unha iniciativa propia actuacións que xa estaban en marcha. De feito, a propia moción desmonta boa parte do seu argumento, cando no último acordo insta ao goberno a dar continuidade ás liñas de actuación xa iniciadas, é dicir, recoñecen expresamente que esas actuacións existen e que este goberno as está desenvolvendo. Con respecto á dotación de estores, en concreto, pois xa están presupuestados os estores para poñer en Loiro. 1.100 euros. Bueno, o alcalde acaba de apuntar o custo dos estores, 1.100 euros. Bueno, o mantemento dos locais sociais nunca deixou de ser unha prioridade municipal. Continúan realizándose reparacións, melloras, labores de conservación e actuacións de acondicionamento, segundo as necesidades que detectan os servicios técnicos ou as propias asociacións. Gobernar significa establecer prioridades, de administrar os recursos públicos con responsabilidade e actuar conforme aos informes técnicos, non aprobar mocións xenéricas sen memoria económica nin planificación. Compartimos o obxectivo de seguir mellorando os locais sociais, como non podía ser de outra maneira. O que non compartimos é o intento de presentar unha falsa imaxe de abandono, nin tampouco de atribuir á oposición iniciativas que forman parte da xestión ordinaria que este goberno ven desenvolvendo. A pesar delo, o grupo de goberno votará a favor desta moción, porque as actuacións que nela se recollen xa forman parte da acción municipal que se está a desenvolver. Nada máis nesta etapa. Moitas grazas. Ten vostede nova palabra. Dona Chelo, precisamente polo meu compromiso cos veciños traigo esta moción. Nieves, perdón, que me equivoquei. Nieves, perdón. Don Luís, si se trae esta moción é precisamente porque somos conscientes de que a perfección non existe e para darlle continuidade ás actuacións que se estaban a facer e escoitar aos veciños. E sí, claro que hai carencias, claro que quedaron cousas por facer e seguirá habéndoas, vale? A ver, temos coñecemento, señor Morgade, da dificultade e incluso da incapacidade de algunhas asociacións veciñais para contactar con vostede, co responsable actual
de participación veciñal. As directivas non teñen unha persoa de referencia coa que consultar dúbidas ou xestión e funcionamento e manter unha coordinación constante e fluida para favorecer o desenvolvemento da súa actividade asociativa e dinamizar as diferentes parroquias. Entre 2024 e 2025 fixéronse melloras. Claro que sí que se fixeron melloras nos diferentes locais, como, por exemplo, acondicionamento e renovación da pintura e renovación estética do local do Fidalguiño e instalacións de corchos. En Parada tamén se pintou, fíxose unha posta a punto en canto á imaxe e a iluminación ampliando puntos de luz e mellorar a eficiencia enerxética de dito local. Posta a punto do aire acondicionado en varios locais sociais de todo o concello. Instalación de armarios de almacenaxe para custodiar o material de limpeza. Colocaronse estanterías alá onde foron demandados. Substituíronse pechaduras para mellorar o control de acceso nos seguintes locais: As Lamas, Piñor, Barbadás, Fidalguiño, etc. E podería dicir moitas máis, pero quédame sin tempo. Para este ano quedaron planificadas e con dotación orzamentaria dende a Concellería de Participación Veciñal unha serie de intervencións demandadas polas asociacións de veciños, porque eu escoitaba e sigo escoitando as asociacións de veciños, que a día de hoxe siguen sin executarse. As Lamas, tratamento da madeira exterior do tellado tipo lasur e tamén da madeira interior fronte ao caruncho, Carcoma. Barbadá, renovar a madeira da tarima que utiliza a Coral San Mauro, Rondalla e as lambisqueiras. Loiro, instalar estores, que me beneplace que vostedes os vayan a colocar, e tamén mellorar a instalación eléctrica para optimizar a climatización do local no verán e no inverno, porque non chega a potencia de luz, e mellorar a accesibilidade dos baños. Finca Fierro, instalar barras para colocar as pelotas de pilates e outros materiais deportivos e renovar a pintura de entrada da sala, xa que a aseguradora do noso concello, escóiteme, por favor, señor alcalde, señor tenente alcalde, a aseguradora do noso concello xa fixo o ingreso correspondente á peritaxe por danos de auga o día 18 de abril e segue sen resolverse. Piñor, reparar a pechadura do baño de mulleres e tratamento do Carcoma. Parada, colocación dun panel de anuncios no exterior con material hidrófugo e acondicionar o chan da Escola Vella tipo formigón, para que sexa máis útil. Ventrace, renovar a pintura e colocación de estanterías. Fidalguiño, reparar as baixantes do canalón e os marcos das portas dos baños, así como instalación de cartelería. Fonsillón, tratamento do Carcoma a madeira interior, instalar armarios de almacenaxe de material de limpeza e arranxo da beirarrúa exterior. Museo etnográfico, instalar armarios de almacenaxe no baixo. Intervención que se ia realizar conxuntamente coa área de turismo. Señor Morgade, agora que vostede xestiona as dúas áreas, seralle moito máis fácil coordenarse. Continúo na seguinte intervención. Moitas grazas, que xa sería a terceira de un minuto. Así é. Ten a palabra o servizo. Pois vamos seguir na mesma liña. Non vamos participar no intercambio de reproches entre quen gobernou e quen goberna, nen quen se vai a notar este tanto político. Vamos a apoiar, efectivamente, vamos a apoiar esta moción porque é verdade que hai que seguir traballando polas asociacións, pola veciñanza, por todo o mundo, con planificación. E voltan a dicir, e todos estamos de acordo, e creo que xa van varias mocións no que saiu a palabra planificación. Ben, entonces, rogamos que se faga todo con planificación, que teamos un plan estratégico antes de actuar a demanda, porque sí que é certo que levamos anos neste concello actuando a demanda. É dicir, hai un problema, actúase. Entón, a planificación é moi importante. Xa levamos nestas mocións atrás falando de planificación. Pois o mellor é a hora de comezar por o principio. Planifiquemos e actuemos. E así o mellor moitas das mocións pódense evitar. Nada, simplemente votaremos a favor e que entre todos aportemos ideas e o goberno que se poña mans á obra en poder arranxar todo o que hai no concello. Vale? Grazas. Moitas grazas a vostede. Don Ramón, 3 minutos. Moitas grazas. Bueno, como lle dixemos anteriormente, chapó a exposición de motivos. Mire, nesta segunda intervención dixo todas as... Bueno, entendín que todo o que relatou é o que quedou sin facer, de aquelas liñas de actuación que se viñan facendo estando vostede no goberno. E ben, pois entón, eso poñao na exposición de motivos e poña un acordo solo estar ao goberno a que siga cas liñas de actuación e con todas eso que acaba de dicir na exposición de motivos. Porque senón, cos acordos que veñen na moción, parece que está todo en precario.
Entonces foi o argumento que dixen na primeira intervención. Entende? Entonces, ahora sí, ahora dixo todo eso. Entonces, o goberno contestará se sigue, se vai a facer esas actuacións e nós vamos a votar ahora a moción a favor, que primeiro vamos a abster, porque se relatou todo eso, pois quere dicir que o goberno, o sea, o goberno supoño que dirá que está a facer, porque o que expresou o concelleiro encargado do departamento dixo que iban a seguir con esas actuacións. Por tanto, nós votaremos a favor da moción para que se fan esas actuacións concretas que vostede acaba de relatar. Entonces, non nos diga primeiro uns acordos que parece que estaba todo en precario e vostede non estaba aí. E outra cuestión que terá que contestar o señor concelleiro, porque é unha acusación grave de decir que non está en contacto co tecido asociativo ou que teñen dificultades para contactar. Entonces, verteus unha acusación grave desde o punto de vista da persoa que está ao cargo sobre todo da relación co tecido asociativo. Por tanto, nos dirá se iso é certo, non é certo, ou que sexa. Moitas gracias. Matou, sí. Vale, pois ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. Sí, nada, moi breve, por a nosa parte. A ver, en este momento sí que vamos a coincidir con certos posicionamentos que fixo a portavoz do Partido Popular e tamén co señor Morgade en cuestións que, aínda que salvando as diferencias que nos separan o ideolóxico político, pero, bueno, en este tipo de cuestións sí que podemos concordar ao respecto de que, bueno, hai que lembrar, pues, efectivamente, os anos no que o PSOE estuvo na xestión do goberno e que parece que hai non sei, é dicir, que hai 100 anos que non tal e cando hai 5 meses que estaban na xestión destas áreas como pode ser a participación veciñal e atención tamén os locais sociais. Pero, bueno, en todo caso, decir que nós vamos a aprobar a moción porque entendemos que efectivamente hai que pôr en valor e hai que coidar, efectivamente, como dicía na primeira, estas cuestións. E ao respecto do que decía tamén a portavoz do PSOE, de que lle resulta complicado ao tecido asociativo contactar co señor Morgade. A ver, este portavoz o dixo en moitas ocasións, sobre todo desde o mes de decembro, no pleno extraordinario, onde este goberno tomou posesión. Para o BNG é un goberno absolutamente ilícitimo, que non ten respaldo electoral ni respaldo de votos e que se manifesta absolutamente e en moitas cuestións, como pode ser esta, agardando a intervención que pode traer o señor Morgade, incapaz tamén de chegar e de chegar ás cuestións que ten que chegar no día a día para facer a xestión desta casa. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Según escoitamos a intervención de dona Ana, parece que queda máis por facer do que fixo. Non sei por que non se fixo antes. E agora si urge todo isto. Pero, bueno, despois de relatar todo eso, xa nos referimos a estes 11 anos que leva gobernando agora o señor alcalde, como non ha escrito, pero o goberno todo do PSOE, máis o BNG, sempre pecou de moi pouca planificación, moi pouca previsión e moi pouca gestión. Sempre vimos a remolque. Un exemplo, o dos festivos. Traeron pleno extraordinario os festivos cando tiña que haber ido o no plenario do mes de ordinario de xulio ou de xunio. É algo que sempre criticamos o Partido Popular, desde que estamos na oposición, da pouca planificación e previsión do goberno. Estuveran as chicas ou estén agora, bueno, as concelleiras do PSOE. Vale. Doña Ana, por o que teño entendido, 3 anos fai que a Asociación de Veciños das Lamas lle dixo que había que tratar as termitas. 3 anos. Que eu sepa, fai 3 anos estaba vostede gobernando. 3 anos, levamos, non é agora que surgiu agora, non, fai 3 anos e non o solucionou. Ou solucionou, non o solucionou. Vale. Nada máis, simplemente nos vamos votar a favor desta moción, como xa dixen desde un principio, pero, bueno, volvo dicindo que hai que ser un pouco coherentes, vale, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Morgade. Bueno, vamos a continuar.
señor Sarín, con respecto á legitimidade ou ilegitimidade deste goberno, dicirlle que nós fomos elegidos nunhas eleccións. O goberno é legítimo cando se toma por a forza. Este goberno non está tomado por a forza. Por favor, abstéñase no futuro de realizar esas afirmacións. Bueno, igual nos vemos no outro lado. Señora Ana, as asociacións non teñen ninguna dificultad para poñerse en contacto comigo. E que hai unha persona que toma todos os recaos e aquelas asociacións que intentaron falar comigo en menos de 24 horas tuveron unha resposta. Non faga gestos porque non lle é así. Seguimos a facer traballos nos locales sociales, por supuesto, hai que seguir facendo mantenimiento, eso non o negamos, pero xa que vostede ten un inventario tan amplio do que está pendiente de facer, agradeceríamos que nos lo faga chegar e marcaremos prioridades evidentemente, dentro das capacidades presupuestarias, marcaremos prioridades de solución. E se lle darán solución a todo aquilo que lle podamos ir dando de máis urgente a menos urgente. Non teño nada máis que dicir. De todas formas, xa lle dixe na anterior intervención que vamos a apoiar a moción porque estamos na línea de seguir mantendo os locales como non podía ser de outra forma. Ben, pois quedalle a dona Ana un minuto. E un dato que é importante. En 2024 incumpliuse a estabilidade financiera e a regra de gasto. Por iso, houbo que ir ao plan económico financiero e reducir inversións, instruccións técnicas e de alcaldía. Participación veciñal foi unha das áreas castigadas. Nos orzamentos de 2025, esta servidora xa aumentou as partidas para que se puideran acometer as melloras pendentes. Gustaríame neste minuto aproveitar para alabar a labor tremenda e fundamental da Asociación de Veciños das Lamas, da directiva, por todo o traballo que fixeron conseguindo subvencións da Xunta de Galicia e mellorando unha instalación municipal que non é súa, vale, é delas. O tema da carcoma, eu non teño poder para comelas, nin para desfacerme delas. Daba parte o señor concelleiro Dani Rei e a empresa que temos de control de pragas acudiu insistentemente, que o diga aquí, a varios locais cando se manifestou ese problema. Señor Morgade, eu non lle vou a facer o seu traballo, este inventario fixeno eu. Se vostede tanto fala coas asociacións, xa o sabería. Estas e moitas máis, porque seguro que dende decembro hai moitas máis. Moitas grazas. Moitas grazas por axustarse ao tema. Mire, vou empezar por unha das últimas cuestións. Os festivos trouxeronse este pleno a petición de secretaría, porque se convocou este pleno extraordinario, non porque sí. O prazo remata o 15 de setembro, o sea que podería vir perfectamente aínda ao pleno de setembro. Entón, trouxose porque sí, foi unha petición de secretaría, sin máis. Miren, castigadas as áreas, fala vostede, dona Ana. Vamos a ver, se é unha indicación de intervención de axustar, pois temos que axustar, non é que o alcalde os castiga. Pero dito eso, voulle seguir razonando. Mire, o orzamento do 2025 xestionou vostede na súa integridade e, polo tanto, deixou cosas sin facer. Voulle remarcar outra cuestión máis. Mire, estou intervindo eu. O orzamento estaba prorrogado anterior, dona Ana. O prorrogado anterior. Hai que saber un poquinho de economía tamén. O orzamento estaba prorrogado anterior e, polo tanto, pudose traballar con ese orzamento. E depois, co ampliado. Mire, o orzamento 2025 pudo executalo vostede perfectamente. Mire, voulle recordar unha cousiña. Este goberno, estes tres señores que estamos aquí, xestionamos, pouco despois de marchar vostede, diversos siniestros que lle trasladaran a vostede. Xestionou eu personalmente que a compañía aseguradora porque vostede levaba meses sin xestionalos. Estou intervindo eu. Eu non minto. Non minta. Mire, eu fágome cargo do que xestionei eu e do que me dixeron a min os veciños e veciñas. Os veciños e veciñas non sinale, non se poña de mala, non se poña frenética porque lle leven a contraria e lle argumenten en contra de forma sólida. Mire, o tecido asociativo está en contacto con calquera de nosos tres. Vostedes saben perfectamente que o meu teléfono teno todo o mundo. O de Daniel tamén, e o de Morgade tamén. Chámannos en calquera momento, estamos pendientes de acudir e de axudar. Miren, carencias en diversos locais sociais. Vou dicir, no Fidalguiño había carencias que foron solventadas e que foron trasladadas no seu momento. Vanse solventar outras máis. Por exemplo, vaise colocar, pintar
unha praza de estacionamento para persoas con mobilidade reducida, arranxouse a instalación eléctrica ou mellorouse a instalación eléctrica para poder pôr un televisor, unha pantalla grande, traballouse no tanatorio de Sobrado, traballouse no tanatorio de Barbadás, traballouse no tanatorio de Piñor, traballouse en Fombal, mellorando a instalación, diuselle máis potencia de electricidade ao local de parada, no Fonsillón mellorouse a iluminación, arranxáronse baldosas e tamén se instalou ou se mellorou o sistema eléctrico da do Fonsillón, da cociña do Fonsillón, perdón. No local social de Roma tamén se traballou. E, ademais deso, hai que decir que no local social de Roma, Piñor, hai agora unha exposición fotográfica de Carmen Martín Gatti para dar continuidade a un traballo que se iniciou no seu día e que, ademais, tamén é unha mellora para o local, é dicir, que tamén se traballa neso. Pero é certo, non, estou dicindo, se non lles gusta, non sei por qué, dixen traballando, dando continuidade a un traballo que se iniciou no seu día. Entón, se o queren entender, enténdano. Dando continuidade a un traballo que se iniciou no seu día. Por lo tanto, queda claro. Entón, estamos traballando en todas esas liñas, por certo. Temos que ir ao local, perdón, ao tanatorio do Fidal de Sobrado, do Bispo, porque reiteradas veces lle dixeron a vostedes que entraba auga. E fomos este señor e máis eu, ao principio da primavera, verificámolo, temos pendiente desa actuación, pero reclaman insistentemente, e dinme insistentemente que a vostedes que a vostede, que yo dixeron e non actuou en ningún momento. Foi o perito da aseguradora. Pois a aseguradora non ten parte de siniestro. Constame. Pero iso é cousa súa. Non entro en debate porque xa rematei. Votos a favor da moción. Unanimidade. Creo que con isto rematou a parte resolutiva e pasamos á dación de contas, que vostedes teñen toda a documentación e toda a información. Hai preguntas que hai que respostar agora e vou proceder a respostar eu e non sei se ti tes algunha. Tamén tes algunha. Bueno, pois, se tal comezo eu, e xa está. No, na dación de contas teñen a documentación todos vostedes. Se queren facer algunha pregunta en relación a elo, non temos nada que aclarar, a non ser que queiran vostedes facer algunha pregunta que sería nese momento. Preguntan vostedes, vou empezar por vostedes, fan varias preguntas, ben, eu vou responder a cuarta. E mire, vou responder a cuarta pregunta. Non, vanse respostar a todas, o que pasa é que preguntan vostedes, contamos xa coa contratación do Servizo de Asistencia Técnica por parte da Deputación Provincial e esta pregunta vai referida ao Plan de Actuación Integrado Ourense Sur. A resposta é, decaíron as dúas asistencias, contratas a Deputación, a do PAI de Valdeorras e a do PAI de Ourense Sur, decaíron. Houve un recurso por parte dunha empresa por unha cuestión dos pregos, que non quedaba, bueno, é que o Tagal decidiu suspender ou revogar esa decisión. Consideraron que había que volver a licitalo porque está en marcha xa un novo proceso de licitación e, a pesar de eso, síguese traballando cos técnicos da Deputación neste procedimento. Decaíron pola seguinte cuestión. Houve un recurso que presentou unha empresa, como dixen antes, que considera que todos os medios técnicos que se reflicten no que é a memoria eran excesivos. Entón, puxéronse unha serie de requisitos, entre os que tiveran que contar con un determinado persoal técnico. A empresa considerou que debía estar motivada esa necesidade dese persoal técnico e o Tagal aceptou ese recurso. Entón, consideraba que eso que dixen antes, que había que justificar acaidamente a necesidade de todo ese personal técnico. Entón, estáse sacando de novo a licitación tanto para o PAI de Valdeorras como para o PAI de Ourense. Non sei, o 3, queres que lo contestar ti? Con respecto á pregunta número 3, como se atopa o proceso referente ao desenvolvemento do Plan de Actuación Integrado Ourense Sur no que atinxe a Barbadás? Bueno, pois estamos en fase de elaboración de proxectos ou de licitación deses proxectos. E paso a resumirlles, aínda que xa se dixo, para que quede constancia en acta novamente, paso a darlles os detalles. Con respecto aos proxectos que atinxen a Barbadás, vale? De todas formas, non sei, pasolles despois a todos os portavoces este cronograma, vale?
Actuación 1.1. Integración do Parque do Río Barbadás en Avalenzán na rede de espacios naturais do territorio e nas súas dinámicas de mobilidade sostible cun orzamento. É a operación número 1, cun orzamento de 610.000 euros. Está en redacción o proxecto. Entrega estaba prevista para o 30 de xuño, pero como estuvemos o alcalde e eu ali no lugar co técnico que está elaborando o proxecto, pois Habrá 3 semanas. sí, habrá 3 semanas, demoslle, bueno, pois un pouco unhas pinceladas, entón pois está nese marxe de entrega, vamos. É o primeiro que vai ser entregado. Operación número 2, creación dunha senda dende a Valenza ata o municipio de San Cibrao a través do Pisco. Cun valor de 350, cun orzamento de 350.000 euros, está en redacción e tamén debería estar entregado o 30 de xuño. Entendo que eses plazos xa non dependen de nós porque non encargamos nosos proxectos. De todas formas, ahora semana que ven, poreime en contacto cos técnicos para saber os motivos deste retraso que aínda, bueno, é asumible, un retraso asumible. Operación número 3, cun valor de 800.000 euros, humanización do entorno de Piñor a través da creación da ruta Carmen Martín Gaite no municipio de Barbadás. Estamos en proceso de definición de actuación, como xa dixen no último momento. Nos fixemos unha proposta a través dun... Bueno, levamos un técnico ali ao lugar para reformular a proposta, como xa dixemos neste plenario. O orzamento sigue sendo o mismo, é dicir, non muda o orzamento, senón que muda como vai ser a actuación na contorna. Entón, ese é un encargo que despois xa se vai a xestionar tamén a través da Diputación. Creación dun ascensor para conectar o núcleo de Valenzá en Barbadás co Centro de Salud facilitando os desplazamentos ao pé, co operación número 4 cun orzamento de 500.000 euros. O proxecto está encargado e a fecha de entrega, a data de entrega é o 15 de decembro do 26. Ampliación do equipamento polideportivo da Valenza en Barbadás, ese xa saben que decaiu, é dicir, renunciouse para financiar con máis cartos o resto das intervencións. E, por último, a 3.5, que é a operación número 8, quere dicirse que cando falamos de operacións número tal, é dicir, a operación número 1 pode ser en Barbadás, a número 2 en Pereiro, número 3 en San Cibrao. É dicir, non son correlativas co Concello de Barbadás. Intervención para dotar dunha cuberta a pista deportiva da Solaina en Barbadás, a operación número 8 cun orzamento que estaba previsto de 250.000 euros, que aí probablemente haxe que facer modificacións. Está o proxecto encargado cunha data prevista de entrega de proxecto o 31 de outubro do presente. E iso é o que lles podo contestar nesa data. De todas formas, xa lles paso despois este resumo. Eu creo que xa se pasara, pero bueno, podese pasar de novo, que non hai problema. O señor Morgan. Bueno, eu vou contestar a pregunta 1 e 2. Con respecto á pregunta 1, como se atopa o desenvolvemento do parque empresarial, dicir que se sigue traballando no proxecto, e nese sentido, a semana que ven, o alcalde e eu temos unha reunión en Santiago para seguir buscando financiamento para o proxecto. Evidentemente, é un proxecto que o Concello non ten capacidade económica de asumilo, porque está presupuestado en 12 millóns de euros, e estamos buscando na fase de conseguir financiación. Nese sentido, se seguirá traballando, vamos, desde logo non está olvidado e é a voluntade deste goberno de seguir apostando polo proxecto e seguir, incluso diversificando líneas de solicitud de axuda presupuestaria. Non é interrumpir, senón é concretar un pouquiño máis esa xuntanza, esa procura de financiación, esa reunión é con direccións da Xunta de Galicia, entendo? Non. A reunión que temos esta semana que ven non é coa Xunta de Galicia, ainda que tamén estamos traballando nesa. Podo concretar un pouco máis. Si queres concretar... Imos o luns a Santiago, a Solo Empresarial do Atlántico, e tamén, dado que a Xunta de Galicia ten un orzamento de 126 millóns de euros, quero lembrar, a efectos de investimento en solo empresarial ata o ano 2030, intentaremos tamén traballar coa Xunta de Galicia nese ámbito. Pero tampouco vamos a dicir nada porque non hai nada concreto neste caso. Non hai nada concreto neste caso, pero sí que se está traballando nesa liña, tanto co solo empresarial do Atlántico como con
coa Xunta, vendo a posibilidade de asustar ese orzamento que ten a Xunta tamén para ver se é posible incorporar